Bueno, boa tarde a todos e a todas, a xente que está presente, aos veciños que están das súas casas. Hai unha petición de participación por parte dun veciño. Pregámoslle que recorde que o tempo está arreglado polo reglamento e cando queira ten a posibilidade de intervir. Bueno, boas tardes a todos. Empezo a miña intervención un poquinho por onde acabou vostede fai 30 días, na que me solicitaba respeto para o secretario. Hoxe, outro día máis, outro pleno máis, o secretario non está con vostede. E un síntoma malo, un síntoma de que vostede tamén, creo que algunha actuación non fixo para que o secretario estéis sentado. E se temos que falar de falta de respeto, xa lle presentamos o segundo escrito solicitándolle a súa compatibilidade que aínda non presentou. Eso sí que é unha falta de respeto aos veciños, porque eu represento preto de 500. Vale? Despois tamén ten o vicio, outro día acabou o pleno falando de que se lle había faltado respeto a voluntarios de protección civil. E falaba de alguén de aquí ou de algún veciño. Por si o insinuou hacia min, quero deixar claro que teñen todos os voluntarios todo o noso respeto e agradecemento, pero si nos pasou unha situación que nos creo que a falta de respeto é o contrario, que foi polo responsable de protección civil, na que levamos solicitando que Pollo teña un servicio de emerxencias, na que mesmamente onte hubo dúas actuacións donde podemos explicar o que está facendo a señora Mariché, donde houve unha emerxencia por un incendio urbano e agora os protocolos, agora a Garda Civil chama a Protección Civil en vez de chamar o 112 e o Servicio de Emerxencias. O cal hai un enfado xeral entre os traballadores de emerxencias porque isto xa saiu, xa foi denunciado. É dicir, aquí fai unhas semanas hubo unha inspección de traballo a nivel de Concello, onde non había ningún político e que nós temos a preocupación de que sempre trasladamos e ao responsable de Protección Civil que son voluntarios e queremos que teñan todos a nivel de material, todo necesario. Eso sí, é dicir, o que non consentimos é que se solicitamos que Pollo teña un servicio de emerxencias e que veciños están padecendo, como sucedeu na Caeira, como lle sucedeu onte a un rapaz pequeno que foi atropelado, como sucedeu que denunciaron os de servicios que só había un traballador para 40.000 persoas en Sanxenxo, e que aí empezou o problema, no que me trasladou que estaba cansado de que solicitara unha petición de que teñamos un servicio de emerxencias, pero non é a primeira vez que me pasa con algún responsable. Entonces, quero deixar claro que sucedeu, que non teño, nós respetamos o seu traballo e que tamén a nosa labor é fiscalizar, sobre todo, nos molestámonos para que os traballadores non se utilicen como coballas, como está sucedendo ahora mesmo, no que ahora nos enteramos que Protección Civil fai un servicio para recoller cans, e sobre todo nos enteramos, xa temos coñecemento de que hai unhas facturas emitidas polo alcalde na que se lle paga por recoller cans. Entonces, eso creo que están facendo un servicio que debería de facer a Canceira. Se vostede ten algún problema para... Solo unha cousa. Deixame acabar a intervención. Non, ten un minuto máis, pero só unha cousa. Como é unha acusación é grave, quero que quede aclarada, inda que non ten lugar a debate, decir, como son voluntarios, queremos que xa quede claro... Non, eu estou falando de vostede, do responsable. Ten un minuto para matar. Vostede sabe perfectamente que aquí entraron partes donde hai 3 persoas. Onte foi solo unha persoa. Entonces, vostede sabrá o que está pagando e o que non está pagando. Nós o que queremos é que, sobre todo, como hai problemas cos traballadores que non se lle pagaron as horas extras, as modificacións que fai, que se lle paguen as horas extras e que se utilice os cartos en función. Se hai un problema co tema da Canceira, pois se hai que aumentar os cartos para que recollan os cans, que o fagan. Pero eso non implica que eu tuve ningún problema con nadie que veño os plenos municipais a utilizar a Protección Civil como que era vostede. Despois quero tamén falar do tema de... o alcalde traenos
o problema que está existindo coa licitación que dá da auga, nós queremos deixar claros Eu sinto moito. aos veciños, queremos deixar Disculpe, claro aos disculpe un veciños. momento, mire. Para que ser claro, porque despois vostede vai a dicir o que queira. Eu vou a decir o que eu considero. No, perdone. Non vou a decir o que vostede considera. Perdone. Usted ten unha petición feita para falar dun tema que non falou en ningún momento. Utilizou os 5 minutos que me deixa acabar a intervención? No. Non quere deixar... Non quere que os nosos veciños e os nosos votantes sepan o noso posicionamento. Me quere escoitar, por favor. Nós, se estuvemos aí, vamos a votar en contra porque non permitimos que vostede lle cobre a nadie sen ter servicio. Vale. Non permitimos que por ter un pozo se lle cobra a nadie. E iso que van a facer vostedes. Deixeme acabar a intervención, non lle interesa. Mire, escoite, cando sea así, vostede o que ten que facer unha petición que igual era o día idóneo para falar da auga. As peticións, o que vostede, mira, vostede para dar exemplo, primeiro ten que ter o secretario aí para falar de secretario. O secretario ten que estar cando empeza o pleno. Non está aí, é por algo, alcalde, é por algo. Mire, vostede fai unha petición para falar dos coches abandonados nas rúas. Vou acabar a intervención. No, se acabou porque ten 5 minutos. Vou acabar a intervención porque Escoite un momento. Escoiteme, por favor. Deixame acabar porque vostede está interrompindo a miña intervención. Non me deixou acabar. Me di un minuto e non me deixou acabar a intervención. É que remataron os seus 5 minutos. Logo eu voulle dicir unha cousa para que quede clara. É dicir, como non falou do tema que vostede solicitou, vai a ter 2 minutos máis adicionais para si quere falar do tema que nos pediu. Pero me deixa acabar a intervención e non me moleste. Eu sei o tempo que teño que falar. 5 minutos ha pasado. Bueno, eu sei o tempo que teño que falar. Simplemente pero vostede sabe que algún veciño que vou aquí a falar. Vostede sabe a petición de que fixo a petición, de que quería falar vostede. Pero me deixa acabar a intervención. Pero yo estou preguntando, a petición que fixo vostede de que era? Pero me deixa acabar a intervención. É que van sucedendo sucesos durante o mes e, lóxicamente, cando presenten o escrito, pero que pasa, que non podo falar desto? Non podo falar do problema da auga? Non, vostede para falar ten que facer, cando fai a petición, decir do que quere falar, está no reglamento. Logo, vostede presentou un escrito para falar dos coches abandonados. O tempo consumiuno e, lle repito, lle vou dar 2 minutos adicionais e procure falar do que pide. Si, non vou acabar con este tema, porque quero informar a todas as veciñas e os veciños que o noso alcalde e o noso secretario, que por eso non está, para que non lle pregunte nada, sacaron unhas bases para unhas plazas de limpeza, no que, casualidades, nesas bases as persoas que traballan, é dicir, o PP utiliza as administracións, externaliza os servicios, e esos traballadores que traballan neses servizos, se se queren presentar á praza, o PP non lle deixa a experiencia non lle apuntúa, só lle puntúa a experiencia por traballar por exemplo no Concello. É un síntoma que ao mellor esa praza xa pode estar dada para alguén. Sabe para quen é? Sabe para quen é, alcalde? E vamos a presentar un escrito para defender a todas, sobre todo porque non informou a todas esas persoas que están nunha lista que vostede decía que se presentaran e que non teñen ninguna información, que presenten tamén alegacións ás bases e que se molesten un poquinho para que o alcalde cambie, sobre todo, que era o que viña a cambiar, os métodos de contratación. Os métodos de contratación teñen que ser avalados polos políticos, non por certos traballadores, porque isto ven por persoas que están na nosa denuncia de estabilización, que máis adiante xa informaremos pouco a pouco. E sobre todo tamén, que pasou este mes, e acabo a intervención co tema dos coches, o alcalde fixolle un expediente disciplinario, o señor Tucho Muiños, fixolle a un traballador no que tiña que sacar o CAP, pero claro, o Concello quería que o sacara fora das horas de traballo, cando calquera empresa se sacan dentro das horas, e abrironlle un expediente disciplinario. O que non lle abrimos o expediente disciplinario, o que ten o caixón, que o técnico de medio ambiente que ten o caixón os expedientes da policía local no que os coches levan meses e meses abandonados, aí non facemos nada. Entonces, nese sentido, queremos que se cambien os métodos de contratación e que, sobre todo, que seamos persoas, que non utilicemos os cargos para ir contra traballadores, que é o que están facendo vostede. E iso que está pasando neste Concello, que hai unha división entre traballadores por como funciona. Moitas gracias. Gracias.
Bueno, boa tarde. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de outubro. O primeiro punto, aprobación das actas da sesión anteriores, extraordinaria e ordinaria do 30 ao 09 de 2025. Sí? Estamos de acordo? Moi ben. O punto 2, expediente 3302/2025, dar conta dos datos do período medio de pago, terceiro trimestre de 2025. Sí, dar conta. O punto 3, expediente 3312/2025, dar conta da información relativa á execución trimestral do terceiro trimestre de 2025. Dar conta, acción de conta. Sí. O punto 4, expediente 3146/2025, recoñecemento extraoficial de crédito 11/2025. Nada, é dicir, unha relación de facturas que está no expediente e se traen para facer o pago. Ben, bueno, pois boa tarde. En relación con este punto e concretamente coas facturas que se traen en recoñecemento extraxudicial, imos votar a favor por unha cuestión, porque entendemos que a xente ten que cobrar os traballos que se executan e polo que podemos polo que podemos detectar do expediente, pois leva unha empresa local, neste caso de Pollo, pois que xa leva bastante tempo esperando a poder recibir o cobro de esas facturas. E por ese motivo, pois vamos a votar a favor. Si nos estamos a favor de que se aprobe este punto. Moi ben. Votos a favor? Vale. O punto 5, expediente 3239/2025, modificación de crédito 29/2025, suplemento de crédito infinanciado con remanente de tesorería para gastos xerais. Ben, isto en este caso se trae esta modificación, este suplemento, para poder amortizar, pois en este caso, máis dun millón 200.000 euros, e en este caso pois o que se pretende pois é aminorar a débeda do Concello. É dicir, nós cando chegamos ao Concello existía unha débeda viva cos bancos de 8 millóns de euros e preto de 1.600.000 euros en facturas sin pagar. Se pagaron esas facturas e desde a chegada ao 2023 aproximadamente pois esa débeda se amortiza pois nun 40%. Entendemos que esta situación pois é boa, no sentido de que ir amortizando esta débeda e aminorando o que son os préstamos, pois ao final repercute en beneficios para a veciñanza. Neste caso, pois se vai aminorar o que son o pago dos intereses deste préstamo, onde se vai a facer esta aportación de 1.200.000 euros, e entendemos que ese vai ser o camiño que vamos a seguir levando, que é ir aminorando todo o que poidamos a débeda que existía e que existe no Concello. Logo se trae esta proposta para facer esta amortización e a partir de aí se inicia todo o procedimento para poder levar a cabo. Con respecto a este punto, pois queríamos facer constar varias cousas. A primeira é que vostede non está facendo nada extraordinario a respecto de rebaixar a débeda. Está facendo, pois precisamente, pois o que lexislou concretamente o seu goberno do Partido Popular cando estaba Rajoy, que obliga aos concellos a que todo o remanente se dirixa para o pago da débeda, co cal non está facendo nada extraordinario, está facendo o que ten que facer. Ben, non é unha cuestión de que vostede faga bandeira de que está rebaixando a débeda, porque non esqueza vostede, ademais, e hai que decilo, que sigue tendo un importe de facturas pendentes de 775.394. Co cal non hai ningunha actuación extraordinaria a respecto da xestión económica do Concello, simplemente que vostede ten un remanente que ten que dirixir o pago de débeda. Co cal, a viaxe
viaxe que fixo a Madrid tampouco lle valeu de moito, porque ao final a quen lle ten que agradecer o poder facer isto pois foi o seu colega de partido Rajoy, que foi o que impuxo esta lei, que por certo lle volvemos a lembrar outra vez que en moitas ocasións trouxemos aquí moitas mocións dicindo que estábamos en contra precisamente de esta lei que obligaba aos concellos a ter que dirixir todo o seu remanente a débeda, e vostede sempre votou en contra. Entón, simplemente decir iso, que non se bote flores porque non as merece, e que sin merece cobrar son todas esas empresas ou que están sin cobrar, e precisamente toda esa débeda que ten acumulada merece ser pagada. Co cal, por iso, anunciamoslle que vamos a emitir o noso voto a favor. Sí, bueno, na liña do que se ten dito, isto non é efectivamente unha xenerosidade do alcalde porque queira reducir a deuda. De feito, levan meses protestando precisamente pola obligación que ten de amortizar débeda. De feito, fixo un viaxe a Madrid para reclamar xunto ao seu partido unha modificación legislativa que permitira alterar a lei Montoro, a lei que aprobou o Partido Popular, que obriga que o remanente se destine a amortizar débeda. Durante moitos anos o Goberno Central aprobou a través dos orzamentos un salvoconduto que permitía aos concellos destinalo a inversións financieramente sostibles. Como consecuencia dese viaxe, metiuse unha factura irregular que o alcalde tuvo que devolver parte do custe por un viaxe, insistimos, irregular, no momento que a oposición denunciou ese viaxe irregular, e tuvo que devolver parte da factura. Nos estimamos que debería ser o total, na medida que un viaxe de partido, non un viaxe institucional. En calquer caso, está amortizando o que lle obriga a lei a facer. Como se ten dito, ten, según informe de intervención, ao mes pasado, a mediados do mes pasado, de 550.000 euros en facturas pendientes. Ten agotado o orzamento, polo tanto, seguirán entrando facturas hasta que polo plazo que falta de ano, e seguirán entrando facturas correspondentes ao 25 durante o ano 2006, como é natural en calquera administración. Logo temos esta cantidade que vai flutuando de auditoría, esa suposta que fixo, que logo recoñeceu que era mentira, que primeiro eran 700.000 euros, logo 800.000, logo 900.000, e agora xa vamos por 1.700.000. Vai acabar o mandato resultando que deixamos de facturas pendentes 4 millóns de euros, si non al tiempo. Estamos acostumbrados a estas cifras que se inventa o señor alcalde, que non sei de onde as saca, pero o que sí é lamentable, que decía que era un goberno coherente, íntegro, que non había facturas fora do presuposto, que iba a haber unha xestión económica maravillosa. Bueno, pois a estas alturas, según informe de intervención, ten máis de 1 millón de euros sin pagar e todo o que falta por entrar. Supoño que pedirá un crédito a maiores para pagar esas facturas, ou non sei como farán, porque nesta relación de facturas que se trouxo no punto anterior, hai proveedores deste municipio que levan ano e pico esperando para cobrar. Vamos a votar a favor, porque evidentemente é un mandato que ven dado pola lei Montoro, pola lei que fixo o Partido Popular, da que vostede renega, e agora hincha o peito, porque esa lei lle obriga a amortizar débeda. Bueno, pois, efectivamente, demostra a incoherencia do señor Moldes, e demostra que di unha cousa e a contraria en función do que lle interesa en cada momento. Moi ben. Nada, en primer lugar, respecto a viaxes, xa anuncio que antes das preguntas farei unha comparecencia para explicar todo, pero só por darlle dous datos. Cando vostedes estaban no goberno, e aquí lle treo as facturas, gastaron por ir a Madrid nun viaxe 790 euros, 600 euros, 400 euros, 100 e pico euros en taxis. É dicir, non se preocupen que no momento falaremos nese punto. Despois, vostedes poden decir todo o que queiran, decir, acabamos de pagar o período medio de pagos deste Concello 20 e pico días, 26 días, no primeiro punto, cando se deu conta. Aquí se poden decir moitas cousas, pero nos puntos que se trouxemos aquí hai 26 días de media de pago. Cando nos chegamos a este goberno,
e aí están os informes de intervención, e por moito que lle moleste, vostedes un goberno tripartito, donde incluso en algún pleno, algún concelleiro nos viña a pedir a nos resposta por algunha factura que habían pagado vostedes mesmos no seu goberno. O que pasa que eran 3 gobernos, non eran un. Logo, unha parte do goberno non se enteraba do que gastaba outra. Logo, nos chegaron incluso a fiscalizar facturas que eran da súa época de goberno. Logo, nos cando chegamos aquí pagamos 1.600.000 euros das súas facturas. Non nos estamos botando flores. O que tuvemos que facer foi pagar. Chegamos no mes de maio e fíxense, entramos en suño e tuvemos que gobernar desde suño a decembro sin partida presupuestaria. Vostedes deixaron o presuposto totalmente agotado. Nos tuvemos que facer, por exemplo, os mantementos dos colexios públicos sin ter cartos, coa confianza de moitas empresas. Tuvemos que contratar as festas de San Xoán, por exemplo, a electricidade que estaba sin contratar, gracias á confianza deses proveedores. E así foi como chegamos nos aquí ao goberno. Señora Marga Caldas, decir, non botamos flores, pero vou a dar un dato. O noso primer presuposto do 2024 xenerou un superávit de máis de 2,3 millóns de euros. E iso que permite que poidamos amortizar débeda. Amortizamos xa a primeira vez un préstamo por 1.100.000 euros e ahora vamos a amortizar por 1.200.000. Non é botarse flores, é falar da realidade. Se vostede me di que se o goberno que vostedes apoian en Madrid nos permitiran invertir este superávit en facer obras, as faríamos. Pero como non nos lo permiten, o que vamos a facer é amortizar a débeda. Pero xa lle podo adiantar que nos, estes 2.300.000 euros, nos encantaría utilizaro para facer obras e melloras neste concello. Pero, sin embargo, o goberno de Pedro Sánchez, que vostedes apoian en Madrid, non nos lo permite. Por eso vamos a amortizar. Pero, yo repito, cando chegamos aquí, tuvemos que pagar 1.600.000 en facturas, tiñamos unha débeda viva de máis de 8 millóns de euros e agora mesmo, aí están os datos que os pode pedir a intervención, non son datos do Partido Popular, nin do alcalde, nin do goberno, son datos do intervención. Vamos a casi deixar no 50%, máis do 40% se aminorou esa débeda. Logo, nin é botarse flores ni nada, son dar os datos económicos obxectivos deste concello. Ben, vexo que traías preparado, por se lle caía a pregunta de Madrid, vexo que saben co argumento preparado. A comparecencia, se ten que facela, pois xa chega tarde, porque dende que foi o conto, ainda non o miramos comparecer. Agardou ao pleno de hoxe. Entón, mire, o problema non é que vostede vai a Madrid, ou que algún dos concelleiros vai a Madrid. O problema é que vostede foi a Madrid a unha manifestación do Partido Popular, que son cousas ben distintas. Outra cousa é que vai a Madrid pois a reunirse nas institucións, a promocionar o noso concello, non a manifestacións partidista. A quen lle ten que dar as explicacións non é a nós, é aos veciños. Dende logo, moi claro non o ten, porque a cousa foi cambiando dende o principio. Primeiro era un importe, logo modificou outro. O que se bota de menos é a transparencia e a claridade. É dicir, con claridade, pois sí, fun a Madrid. E efectivamente costou o que pon na factura. Sen nada máis. Se as voltas, quen llas dá é vostede. Nos o que denunciamos é que non se poden utilizar os cartos dos veciños para ir a manifestacións dos Partido Popular. Penso que o Partido Popular ata agora poderálle pagar o billete de avión para que lle vaya a manifestación, sin ter que sair do peto dos veciños de Poio. Dito isto, vostede centraliza a súa intervención na pregunta de Madrid. Eu volvo a decir que o que queda claro é que a súa xestión económica non mudou, non fixo nada extraordinario, a débeda do Concello sigue estando aí, vai vostede camiño do cuarto crédito, se non tempo, porque vai a pedir un cuarto crédito, entendo que xa o estará preparando, non vexo que haxa unha xestión económica solvente, diferente. O único que vexo é que hai un diferente envoltorio. Sí, é verdad, ten vostede unha boa capacidade para vender as cousas. A verdad que quen lle leva a comunicación fallo ben, pero dentro non hai nada. Dentro non hai nada. E iso é precisamente o que os veciños teñen que darse conta. E a vista está coa resposta que trae. Fala de comparecencia, pero a día de hoxe caladiño estivo e tivo que vir hoxe aquí ao pleno a contarnos, vale, o que non contou antes os veciños. Sí,
Sí, señor alcalde, a comparecencia non se fai no pleno, se fai cando vostede queira. E foi obligado polas denuncias da oposición, porque fixo un viaxe irregular, conformou unha factura que vostede firmou e logo tuvo que devolver a metade, porque se fiscalizou a posteriori. Vostede verá que os nosos viaxes, que eran para recibir fondos europeos e fondos que transformaron este municipio, depuradora, sendas litorais, unha serie de obras fundamentais como a mellora desta cuberta que vostede disfruta, como o pabellón, o ximnasio, a estrada de Campelo, bueno, unha serie de proxectos de fondos europeos que evidentemente exixen xestión. O problema é que ir a Madrid a unha manifestación do Partido Popular e ter que devolver os cartos porque non se fiscalizou, unha cousa moi diferente que os xestores deste municipio lle soliciten a un funcionario municipal que tramite un viaxe e que sea el quen o xestiona e nos poñamos en Madrid para negociar inversións neste concello, e outra cousa ben diferente que vostede vaya a unha axencia de viaxes, pague un viaxe a Madrid polo doble do que usted mismo di que debería valer e se fiscalice a posteriori e lle obligan a devolvelo. Iso que é lamentable. Con respeto, non é volvemos ao punto, non é responsabilidade do Goberno Central que non poida invertir ou destinar a outros fins o remanente. O gran problema é que é a Lei Montoro, do Partido Popular. É unha lei que fixo o seu partido. De feito, o Goberno elevou unha proposta ao Parlamento que vostedes votaron en contra. Por lo tanto, teñen que ser consecuentes cos seus actos. Evidentemente, fixeron unha suposta auditoría que logo recoñeceu que era mentira e presentaron 800.000 euros de facturas pendientes. Ahora van por 1.600.000, que é o doble. É verdadeiramente lamentable. Presenta auditoría e cálnenos a boca. Esa auditoría que pediu, que anunciou e que saleu nos medios, o que pasa que está moi ben plantexado. É dicir, vostede o que di é sempre mentira. É dicir, non hai contido no que di, non hai rigor no que di. Non pode sair públicamente dicindo que vai a facer unha auditoría, decir que fixo unha auditoría, decir que como consecuencia desa auditoría había tantas facturas pendientes e logo resultar que non hai nin auditoría, que esa cantidade se vaya movendo mes a mes e vaya aumentando. É verdadeiramente lamentable. É a situación actual dun goberno, porque vostede di que antes eran 3 alcaldes, quero recordar. Bueno, pois o seu goberno tan compacto, como di vostede, resulta que cobra bastante máis que o que cobraba aquel goberno de 3 alcaldes. Recibe unhas retribucións bastante máis elevadas. E a día de hoxe, esa xestión monolítica e uniforme implica que, según intervención, teña sin justificar 550.000 euros e que teña todas as partidas do orzamento gastadas. Ese suposto gran xestor económico. A débeda non é consecuencia da súa vontade, como ten manifestado aquí mesmo. É consecuencia da Lei Montoro, que lle obliga a amortizar débeda. Efectivamente, leva en tempo récord, prometeu que non iba a pedir créditos, leva 3, e vai camiño do 4. E realmente prometeu, como prometeu moitas outras cousas, prometeu que non iba a pedir créditos. Xa van 3 e vamos camiño do 4. Moi ben. Señora Marga Caldas, vostede sabe que minte. Sabe que o meu viaxe foi ilegal non porque o digo eu, porque o di a interventora. Fíxese que somos transparentes, que vostede solicitou acceder ao informe e eu lle permitín acceder ao expediente. Vale. Pois, cando entra no expediente, vostede sabe ben que non a convocatoria pola Federación Española de Municipios e nos convoca en calidad de alcaldes a todos os alcaldes. Democráticamente en España sí que é certo que hai máis alcaldes do Partido Popular, por eso a Federación Española de Municipios está gobernada polo Partido Popular, pero a mí non me convoca o Partido Popular, me convoca a presidenta española da Federación Española de Municipios. E o sabe porque yo di a interventora, non yo digo eu, logo sabe que minte, non é que me convoque o Partido Popular. Di vostede que nada mudou, algo mudou. Cando vostedes gobernaban, debíamos aos bancos 8 millóns de euros. Desde que nos chegamos ao goberno, lle debemos 4 millóns de euros, 4 e un pouco. Di o señor Gregorio que non había un control, non había... Si vostede fai memoria, vostede neste pleno nos preguntaba por unha factura de pintado das dependencias da Policía Local na época do seu goberno.
É dicir, eso eran facturas que quedaron sin pagar. E vostede, se quere ter os datos claros, pode ver os informes de intervención e aí lle sae todas as facturas que nós tuvemos que pagar. O que máis? Por recomendación tanto da interventora como do tesorero, para poder pagar todas esas facturas, tuvemos que reseitar, en este caso, un programa, un obradoiro de hostelería que tiñamos concedido, e para evitar o pago de nóminas e adiantar, a recomendación do secretario, da interventora e do tesorero foi que receitáramos porque podíamos ter moita tensión no que era a situación económica do Concello. Despois, cando di que este goberno é máis caro, sabe que minte. Hai un informe de intervención onde lle di que este goberno en conxunto é moito máis barato que o goberno anterior. E o ten xa desde o primeiro día un informe que pediu a súa compañeira Silvia Díaz, a interventora. E iso está aí. Logo, lle volvo a repetir, nós cando chegamos a este Concello tuvemos que pagar 1.600.000 euros en facturas que vostedes deixaron sin pagar en vísperas de eleccións pensando que facendo traballiños que iban a conseguir votos, 8 millóns de débeda cos bancos e agora temos o que vostedes deixaron sin pagar o temos pagado e temos unha débeda aminorada cos bancos a metade. Logo, vostedes poden estar de acordo ou non, o respeto, pero a partir de aí, eses son os datos económicos. E respecto, que yo direi no seu momento, volvería a ir a Madrid as veces que fixera falta, pero que neste viaxe fomos quen de traer 644.000 euros. Logo volvería a ir e volveríamos a traer eses 644.000 euros. Moi ben, procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Vale. O punto 6, expediente 4150/2023, solicitud de bonificación do ICIO para as obras Rúa da Chousa, número 4 en Combarro. Proposta que tamén foi dictaminada por Comisión de Facenda. Sí, estamos de acordo todos? Sí, Si a mí me gustaría intervir. sí, claro. Estamos de acordo, por suposto, coa bonificación do ICIO que ven recollida na ordenanza. Vostede acaba de aludir a un informe de intervención. O informe de intervención di literalmente: a mencionada convocatoria parece ter encaixe nos gastos vinculados. Parece ter encaixe. Vale? O que di vostede non é verdad. Minte tanto en tan pouco tempo que é imposible seguir o ritmo. É imposible desmentir absolutamente todo. Se desprende do escrito recibido. Este escrito recibido ven da que reciba as facturas a intervención. E di o escrito recibido que se equivocou FACE. FACE é a aplicación do Estado que regula a tramitación das facturas. FACE non se equivoca, señor Moldes. Parece, segundo se desprende, parece ter encaixe nos gastos vinculados ás funcións de representación. Vale? En fin, é imposible seguir o ritmo en canto a cantidade de infamias que dispara en canto a cantidade de despropósitos que di. Fala do obradoiro. O obradoiro o rechazaron non porque lle dixeran os funcionarios, e se lle fan caso os funcionarios en base a eso, pois é un error. O rechazaron porque lle daba traballo a vostedes, porque un obradoiro leva moito traballo conseguilo, como se conseguiu, e leva moito traballo leválo a cabo, desarrollalo. Pero claro, de feito, fíjense que se rechazou ese obradoiro por unha cuestión económica, ao ano seguinte xa temos un. Pois non, nin ao seguinte nin ao outro, porque dá traballo. Por iso non o fan, porque vostede, todo que sea mover o lombo, pois lle costa. Teñen esa pequena inclinación, ¿no?, hacia ocio. Eu, en cuestións de educación, non vou a entrar a valorar as súas expresións. Cada un queda refractado. Pero bueno. Votos a favor? Estamos de acordo todos? Sí? Vale. O punto 7, expediente 4052/2018, terceira prórroga do contrato de arrendamento da parcela en Campelo, San Xoán, con destino á pista polideportiva. Isto é a parcela nas proximidades da Praza da Granxa, que está alquilado ao Arcebispado e que está destinada a unha pista polideportiva. Estamos de acordo? Alguna intervención? Sí?
Votos a favor? O punto 8, expediente 104/2025, adopción dos acordos que proceden en relación ao proxecto de urbanización da PO 308, treito PK 0+000 e o PK 0+400. Sí, a proposta tamén foi ditaminada pola comisión. Sí. Estamos de acordo? Alguna intervención? Votos a favor? O punto 9, expediente 2208/2025, convenio entre a Secretaría de Estado de Seguridade, Dirección Xeral da Garda Civil e o Concello de Poio en materia de seguridade. Sí, tamén foi ditaminada pola comisión. Como se explicó en la Comisión de Hacienda, simplemente es una renovación al convenio que se tiene entre los Fuerzas y Cuerpos de Seguridad del Estado, en los cuales la Secretaría de Estado manda a las comandancias y a los distintos puestos que tienen coordinación y competencias con convenios con distintos concellos. Nosotros tenemos desde hace años convenio con ellos que han firmado ustedes en distintas ocasiones y simplemente es una renovación de los mismos. Esta renovación se hace con las características propias de las circunstancias que vivimos ahora y con los puntos que la ley nos indica. Entonces, simplemente es una renovación desde la Secretaría de Estado, del Ministerio de Interior y las distintas alcaldías, entre ellas la nuestra. Simplemente es una que se llama renovación de plazos. Si a renovación do convenio que se había aprobado xa en outras ocasións, é unha renovación, como ten dito a concelleira, estamos de acordo. Moi ben, votos a favor? Vale. O punto 10, expediente 4422/2023, aprobación inicial, modificación de relación dos postos de traballo, segundo se describe no texto, memoria modificativa de RPT, Concello de Poio, do 8 ao 10 do 25, segunda separata. Vale, isto é unha proposta, en este caso, da memoria de modificación da RPT, donde por parte se leva mesas co sindicato a proposta para facer a modificación da RPT, donde se crea a creación dun posto de técnico de Cultura e Deporte, a creación dun posto de técnico de Xestión Ambiental, creación dun novo posto oficial da Policía nos mesmos termos que o existente, nova valoración do posto auxiliar técnico, restribución do técnico administrativo xeral na área de urbanismo, amortización dun posto de operador de cemiterios, creación dun novo posto administrativo en urbanismo, oficial mecánico, actualización dos puntos para asimilar o resto de oficiais e na área de seguridade cambiar o sistema de provisión pasando o concurso de mobilidade. Pois é a proposta que en estes casos se trae desa modificación da RPT do propio Concello de Poio. Intervencións? Respecto de este punto, nos queríamos motivar cal vai a ser o noso voto, me explicar o motivo do mesmo. Para nós, sempre que estivemos gobernando, temos unha máxima que é a máxima do diálogo e o consenso. Entendemos que, como servidores públicos, pois temos que intentar chegar a consensos con todos os representantes, neste caso representantes sindicais, porque son os representantes que representan a totalidade dos traballadores deste Concello. Entendemos que en esta proposta non hai un consenso por parte de todos os sindicatos que representan aos traballadores deste Concello e sen entrar a pormenorizar pois todas as propostas que se traen, o que nos leva a manter a abstención porque a máxima é que sempre se parta do consenso. Así foi como se fixo sempre. E neste momento pois aquí non se recolle ese consenso na totalidade de todos os representantes. Moi ben. Partido Socialista? Sí, a ver, eso que se acaba de mencionar é exactamente así. Todos os acordos anteriores se habían aprobado por consenso, a RPT anterior se aprobou por consenso, originalmente o primeiro documento de RPT se trouxo tamén por consenso, é fundamental dentro do diálogo social e dentro do que é obligatorio nunha administración que haya acordos. Aquí hai unha oposición frontal
dos sindicatos con respecto a esta RPT. Por lo tanto, non podemos estar a favor e vamos a votar en contra desta proposta, porque o propio sindicato SODIN é sectaria, injusta, non regulariza os postos de traballo como se había prometido, é dicir, adquirir unha serie de compromisos que foron incapaces de cumplir, e hai unha serie de elementos que o propio sindicato dicen que son irregulares, ou por lo menos cuestionables e irregulares. Por lo tanto, non podemos apoiar esta modificación da RPT. Nada, simplemente puntualizar, decir, por parte da mesa do sindicato, en principio, hai un acordo por parte de Comisións Obreiras e da CIGA, e a CESI é un pouco quen fai ese escrito un pouco en relación, sobre todo, á plaza de inspector xefe da policía con ese desacordo. Do demais, todos os termos son consensuados e moitos son peticións propias dos propios sindicatos. Simplemente aclarar eso. Moi ben. Sí. Non é certo o que acaba de decir o señor alcalde, é dicir, non é con respecto ao posto da policía, hai infinidade de puntos, teñen que ver co posto de personal laboral, a estrutura salarial, que é diferente en función dos postos, a denominación dos postos, que está mal, en canto aos cambios que teñen que ver con nivel, é dicir, con complemento de destino, hai discrepancias con respecto ao complemento específico, hai na propia asignación dos postos, nas valoracións dos postos, nas calificacións dos postos. Estamos a falar de todos e cada un dos postos, de xardinería, departamento de urbanismo, servizos básicos, alumeado, benestar social. Non é con respecto ao que di vostede, que ten que ver coa plaza de inspector, ten que ver con outras moitas causas. E no caso da plaza de inspector, pois este sindicato dice que o que pretende facer que é ilegal. Por lo tanto, bueno, non é o que di vostede, son como ao redor de 15 follas de reparos e de discrepancia, por lo tanto, o que vostede dixo unha vez máis non se axusta á realidade. Ben, está claro que vostede se basa en ese informe. Eu lle traslado o que sucedeu na mesa de negociación cos sindicatos. Cando se falou co propio sindicato, moitos dos puntos que viñan aí recoñece que foron algúns error de corta e pega e que quedaron, en este caso do primeiro escrito que presentou, e que moito do que ele propoñía xa estaba na propia RPT recollido. É dicir, eso está claro que nese informe que lle emite a CESIP non sae. Non lle emite a usted, non? É dicir, pero no propio, bueno, yo comparto a vostede, yo darán a vostede, era traslado. Está no expediente, señor. É dicir, non pasa nada. É dicir, non manipulo nada. Bueno, non pasa nada. Que usted nos traslada a nós. Non pasa nada, é dicir, pero o que lle transmito é que nesa mesa el mesmo recoñece que pudo colárselle algunha da e de que moitos cambios que aí propón xa estaban contemplados na propia RPT. Respecto a que o sindicato pode decir que non é legal ou non, bueno, xa non lo dixo máis dunha vez, e a última vez a xusticia nos dou a razón, donde a plaza do inspector xefe da policía era unha convocatoria que vostedes fixeron, pois bueno, ao final se nos dixo, e a forma de actuar o propio xuez nos dixo que foi a correcta, e nós non temos ningún problema, é dicir, seguiremos negociando cos sindicatos e facendo a súa aportación. Eu desde aquí quero agradecer a todos os sindicatos nesas mesas a súa labor construtiva, e a partir de aí seguiremos traballando en consenso como se está facendo ata agora. Moi ben. Votos en contra? 4. Abstencións? 3. E votos a favor? Vale. Ben, o punto 11, expediente 243/2015, expediente de contratación para a concesión do servizo de abastecemento e alcantarillado do Ayuntamiento de Poio con multiplicidade de criterios, procedimento aberto e tramitación ordinaria. Ben, traemos neste punto a contratación do servicio abastecemento de sumidoiros do Concello de Poio, donde, en este caso, pois se trai a peno
o que é a aprobación do que é o procedemento para a licitación deste contrato. Nós, cando chegamos a este Concello, nos atopamos con un estudio dunha empresa e o primeiro que fixemos foi solicitar un informe tanto á Secretaría como á Intervención, e se emite un informe por parte de Secretaría e de Intervención donde di que o estudio económico que se estaba realizando en este caso non era adecuado e ten un reparo suspensivo ese documento que se elaborou na época do outro goberno. O primer problema que tiña ese estudio económico é que estaba basado nunha tasa, non nunha tarifa, como en este caso unha prestación patrimonial como marca a lei, e ademais deso, o que nos atopamos é que se intentou de todas as maneiras formalizar dese tipo ese estudio e se pide a un bufé de abogados de Barcelona un informe donde polo cal se paga preto de 8.000 euros e donde ao final ese informe dese bufé de abogados de Barcelona, concretamente 7.260 euros se pagou. Realmente foi tirar os cartos, non valeu para nada. Nos, a partir de aí, unha vez que temos ese informe que nos di que ese estudio económico que había feito o anterior goberno era un informe que non era o adecuado, que tiña ese reparo suspensivo, tiña informes desfavorables de todo tipo, o que se procede é, e repito, con un gasto, e ademais de 7.260 euros, con un gasto de 40.000 euros, que foi o que se pagou a anterior consultora para facer un estudio económico que non cumplía a lei. A partir de aí, nos tomamos a decisión de contratar outra consultora, por certo, consultora que alcaldes de distintos partidos recoñecen que é unha das mellores que hai nestes momentos en todo o Estado español, as propias empresas así o recoñecen, unha empresa solvente, transparente, eficaz e que todo o mundo no sector, en este caso, a respeta como garante de calidade. A partir de aí, procede a facer un estudio económico e por primeira vez neste Concello, todos os documentos que se presentan relacionados co contrato da auga teñen todos os informes favorables, todos, de intervención, de secretaría, de tesourería, todos. E o que máis? Se pide informes independientes a secretarios de outras administracións, como pode ser a Diputación, donde tamén recoñecen que estamos no certo e que ese contrato se ten que proceder a sacar como unha tarifa, unha prestación patrimonial non tributaria e non como tasa, como vostedes viñan defendendo. Moitas veces é moi fácil falar nos bares que se perderon 2 anos, pero a realidade é que o que se perderon foron 40.000 euros máis 7.260 euros con un estudio económico que non valía para nada. O que máis? Un estudio económico que ningún técnico é capaz de encontrar a día de hoxe, según ese estudio, canto sería o que lle iban a cobrar vostedes os veciños de Pollo, porque non aparece por ningún lado nese documento. Logo, nos a partir de aí, se contrata esta consultora, se fai este procedimento, repito, desde principio a fin, con todos os informes favorables e, nos poñemos a man para traer un contrato de auga ao noso Concello histórico con máis de 15 millóns de inversións, un contrato de xestión indirecta, que era o que xa existía aquí, decir, moitas veces parece que se di que se ven a privatizar a auga, pero non se cambia o modelo que existía anteriormente, que xa estaba feito cunha xestión indirecta. Un contrato que ten unha complexidade importante e significativa, e, sobre todo, un contrato a 25 anos que cumple todos os parámetros legais e, sobre todo, en este caso, nesta aprobación hoxe de pliegos que vamos a facer, donde hai un criterio de adxudicación transparente con 100 puntos, donde 45 puntos serán criterios evaluables mediante xuicio de valor, 55 puntos serán criterios evaluables mediante fórmulas e a partir de aí, as empresas que estén interesadas terán que facer tendrán 45 días unha vez aprobado este procedimento para presentar as súas propostas. Hai máis de 8 millóns de euros en obras que son obligatorios. Calquera empresa que se queira presentar a este concurso terá que obligatoriamente presentar
un proxecto para poder levar a cabo ese máis de 8 millóns de euros en obras, e, por outro lado, hai 2.640.000 euros, que serían 18 puntos adicionais, que serían o novo depósito do Sartal, que sería unha inversión optativa que lle puntuaría a maiores. Logo, polo tanto, creo que estamos falando dun contrato moi importante para os veciños e veciñas deste concello, un contrato que vai a permitir que Pollo siga avanzando, é dicir, sin este contrato, moitas das actuacións urbanísticas, industriais, comerciais que se teñen que levar en futuros inmediatos neste concello serían inviables sin este contrato e, polo tanto, como era o noso compromiso cando chegamos a este goberno, a nosa labor era, en este caso, dar resposta a problemas históricos e a demandas históricas. O máis fácil sería non facer nada, como se viña facendo a toda agora, pero nos apostamos por levar a cabo, pois, a sacar este procedimento e esta licitación con este concurso que entendemos que vai a traer máis de 15 millóns de inversións, pero o que é máis importante, vai a dar resposta a demandas históricas como pode ser Vilariño e Fraga Moreira que poidan ter agua e saneamiento, solucionar na Caeira as roturas constantes que ás 8 da mañán hai veciños que ainda non saben durante os últimos anos se van a ter auga ou non, e moitos baixos de moitas casas, inundacións polas roturas constantes, a transformación de zonas onde aínda existe fibrocemento e, sobre todo, o que entendemos é, pois, bueno, que eleccións se poden dar moitas, pero nós, se chegamos a ter que sacar este contrato, é que os gobernos anteriores, agotando todas as prórrogas, non foron quen de poder sacar este procedimento e esta licitación. Logo, o noso compromiso é de que siga avanzando este concello e, por eso, en menos de 2 anos, pois fomos quen de facer un procedimento, facer un estudio e, repito, con todos os informes por primeira vez neste concello favorables de intervención, de tesourería e de secretaría e tamén, en este caso, tamén os informes favorables do propio enxeñeiro. Moi ben. Como vostede ben di que vai a ser hoxe un pleno histórico, efectivamente que vai a ser un pleno histórico, porque vostede hoxe vai a impoñer a maior subida de un recibo municipal en Poio. Entonces, hoxe temos que decir que efectivamente vai a ser un pleno histórico e para visibilizar o pleno de hoxe e que toda a veciñanza que nos está vendo poida velo, creo que non vos vai a molestar, non? Que o coloque aquí, vamos a colocalo aquí, e agora vou a empezar a miña intervención, porque sí, señor Moldes, sí, Moldes dispara o recibo de agua. Isto é o que vamos a aprobar hoxe aquí e que todos os veciños teñen que saber. E para explicar un pouquiño e falar, vostede chegou a este concello para gobernar e unha das premisas e unha das bandeiras que tiña cando vostede estaba na oposición era precisamente que viña a este concello a baixar os tributos municipais, porque os que estábamos aquí gobernando acabábamos coa veciñanza de Poio. Curiosamente, vostede chega ao concello, pouco tocou, pero bueno, sí, tocou algo, tocou as tasas dos vados, fíxese que curioso que vostede baixou a tasa dos vados, pero lle quitou aos veciños o servizo da policía local. É dicir, o veciño paga o vado, pero agora non ten o servicio da policía local para que lle controle se lle aparcan diante da porta ou non. É dicir, quitamos por un lado, pero tamén quitamos polo outro. Pero tamén, efectivamente, podemos decir, baixou, porque sei que seguramente estará pensando en contestarmo despois, baixou o IBI, sí, pero vai a triplicar o recibo da auga. Non dixo nada da empresa e non dixo nada do lixo. En Poio tiñamos o recibo do lixo máis alto. Non di nada da subida de Sogama, que vai a ser tamén un bo sablazo para os veciños, hasta un 70%. E a día de hoxe, non solamente non lle tocou ao recibo do lixo, senón que a día de hoxe, como vostede ben decía no goberno anterior, vostede ten un compadreo curioso coa empresa Valoriza, tanto que entre vostedes teñen aí unha ocultación e a día de hoxe ainda non sabemos onde unha empresa municipal como é Valoriza ten ubicada a sede. Ten moitas, pero non está definida ningunha. É un misterio sin resolver que seguimos sin saber. E agora que lle toca gobernar, que lle toca decidir e que lle toca xestionar, como vostede di, e ten que levar a cabo o contrato da agua. E claro, ten dúas formas de facelo. Vostede podía decidir facer o contrato da agua e xestionalo
dende o Concello. É certo, antes tamén existía unha empresa privada, claro que sí, non vamos a negar o evidente, porque non vamos a enganar. Pero a diferencia é que antes a recaudación a facía o Concello e agora o 100% da xestión a vai a realizar a empresa que se encargue de xestionar a agua deste Concello. Iso é o fácil. Lle deixamos a xestión da agua a unha empresa, pero claro, chega a empresa e di, oiga, eu voume facer cargo e vou xestionar a agua dos veciños de Poio e vou facer os proxectos, pero vostede me ten que garantizar que eses proxectos se van a pagar e que vamos a recaudar. E como lle garantizamos á empresa que efectivamente vai a recaudar? Moi fácil, vamos a subirlle o recibo aos veciños de Poio. Presenta un estudo económico que está recollido hoxe aquí, non o estamos inventando, non é mentira, está aquí. Vaya vostede concretamente na páxina, hai unha tabla que é a tabla 30, creo que na páxina 12, e hai un estudio económico que di o que se lle vai a subir o recibo aos veciños de Poio. Non o inventamos. O trae vostede aquí. É unha realidade. E vostede fala de proxectos, vostede fala de todo o que vai a facer, pero non fala do máis importante, que é decirlle aos veciños de Poio que lle vai a subir o recibo. E non lle vai a subir o recibo un 20%, ningún 30%, non. Vai a subir o recibo hasta duplicalo. Na primeira subida que vai a facer vostede, un veciño, calquera dos veciños que está aquí sentado, ten saneamento e ten abastecemento, verdade? Vale, pois na primeira subida xa vai a pagar 100 euros máis. Podemos facer a conta que seguramente sexa máis, porque non lle estamos incluindo o IVA. Ben, pero hai veciños que estarán na casa e dirán, oiga, mire, eu non teño abastecemento, pero sí que teño un pozo. Ten saneamento, verdade? Vale, pois tamén vai a ter e lle vai a repercutir a subida. E vostedes o saben porque o falan. Vostedes o saben. O que pasa que é mellor vir aquí e non decir nada. Hai que ser transparentes e hai que decir, vaise subir o recibo e os veciños teñen que sabelo. E tamén teñen que saber que vostede está deixando a xestión da auga en mans de unha empresa privada ao 100%. E vostede é curioso, non? Porque algún dos argumentos que vostede recollo, tanto das declaracións que dá en prensa, como argumentos que decía tamén na comisión, vostede fala de que, claro, de que hai informes técnicos que avalan a súa decisión. Claro, tamén hai informes técnicos negativos, moitos deles, e vostede decide tirar para adiante igual. Aquí, por exemplo, podemos falar de informes técnicos urbanísticos ou, sin ir máis alá, ahora que está falando, pois o informe do secretario municipal a respecto, por exemplo, de unha das obras que se pretendía facer en Sinás. Un informe totalmente desfavorable. Ustedes viñeron aquí. É dicir, os informes son favorables ou desfavorables, depende de para qué. Entonces, non nos veña vendendo aquí que, claro, que hai que ter todos os informes favorables cando depende de para qué. Porque podemos poñer moitos exemplos onde os informes dos técnicos non son tan importantes a hora de tomar según que decisións. Decir tamén que vostede, escoitelle decir tamén nalgúnha declaración que este novo contrato iba a ser esencial para o desenvolvemento do polígono de Fraga Moreira, verdade? Deixeme rematar co de Fraga Moreira e despois sigo na seguinte intervención. Vostede decía que iba a ser esencial. É curioso que vostede, que boicoteou que se puidera levar a cabo o polígono de Fraga Moreira, que nos tiveron 20 anos esperando a impulsar ese polígono solo porque aquí non estaba gobernando o Partido Popular e bloquearon os intereses industriais dos veciños de Poio, que agora veña vostede a decir que vai a mellorar os accesos e vai a mellorar os servizos do polígono de Fraga Moreira. Sí, pero que curioso que non fala dos servizos para o novo centro de saúde. Ou o novo centro de saúde non necesita servizos. É que, dase conta, ten unha doble vara de medir según para qué. E como me quedan bastantes cousas que decir, continúo na seguinte intervención. Partido Socialista. Sí. Bueno, a marxen dese debate absurdo e infantil de tu empresa é máis grande que la mía, moi mal non se fixo ese traballo cando é exactamente o mesmo traballo que recolle vostede agora, é dicir, vostede non ten diseño, copiou o diseño
do ciclo de agua do goberno anterior. Copiou o noso modelo de ciclo de agua. Os proxectos son exactamente os mesmos, non se moveu ni unha coma, e máis, se truxon a aprobación esos proxectos e nos dixo que, bueno, había que actualizar algunha cousiña, pero, bueno, veñen así para non ter que modificalos. Por lo tanto, copian exactamente o noso modelo. Eso sí, cambian as tarifas para dar un sablazo histórico, que vostede nega, por certo. E os veciños se enterarán do sablazo porque o verán na factura. É verdadeiramente sorprendente. Teñen unha depuradora que estará en funcionamento. En breve irá usted a inaugurar esa depuradora que decía en eleccións que non existía. Irá a hinchar peito e a inaugurala. Os bombeos que están comprometidos, que permiten sacar este contrato con solvencia. Fíxese vostede. 25 anos atados, 25 anos comprometidos con estas tarifas inxustas, injustificables e vergoñentas. Un auténtico sablazo. E logo unha cuestión que é absolutamente lamentable. Os 2 primeiros anos unha tarifa e a partir do terceiro outra tarifa para ocultar a suba gorda despois das eleccións. Eso é facerlle trampa aos veciños, eso é mentirlle aos veciños, é ocultar a realidade aos veciños. E o triste é que nos medios sigue negando a subida e dá os argumentos falaces que suele dar para negar a realidade. A subida para aqueles que teñen, para aquelas vivendas que teñen un consumo medio de 47 metros cúbicos, agua e saneamento pasa de 36,93 no primeiro e no segundo ano a 60,31 e a partir do terceiro ano a 81,53. Isto queda aquí grabado para a posteridade, para que a xente diga que di a verdade. Isto é simplemente saneamento e abastecemento. Logo está no recibo a basura e o canon da Xunta, que en algúns casos supera os 35 euros. Isto é o que hai. E logo, para aqueles que teñen traídas veciñais ou pozos, que, polo tanto, pagan de saneamento unha cota fixa que impón vostede, no actual pagan 15,32. E no primeiro e no segundo ano pasan a 32,62 e a partir do terceiro ano 47,27. De 15 a 47. Isto queda aquí, queda aquí porque vostede o nega. Logo resulta que este sablazo nos vai a comprometer 25 anos. E ademais pon un canon que obliga a empresa a darlle diñeiro ao Concello encarecendo o recibo. Logo hai moitas cousas que nos chaman a atención. Por exemplo, se valora con 25 puntos, con 29 puntos o canon, primando a facturación por riba do servicio da calidade. Chama moito a atención. Falta unha auditoría neste proxecto que supervise que se cumple o contrato segundo os pliegos. Tamén é moi lamentable. E logo unha cuestión que me considero importantísima, que é que o mantenimiento ordinario que ten que facer a empresa está supeditado a unhas determinadas condicións. A rotura ten que ser como máximo de 12 metros, se a rotura é de 13 metros, a ten que pagar o Concello, e a reposición de pavimento, se supera os 100 metros cuadrados na vía pública é moi pouquiño, o ten que pagar o Concello tamén. Aquelas actuacións superiores a estes 2 elementos, 12 metros de longitude da tubería ou o 100 metros cuadrados de pavimento, supón que o mantenimento ten que facer o Concello e non establece plazos. Dice, hará las reparaciones en el plazo máis corto posible. Hai que establecer plazos para que os veciños, como agora, co servizo que teñen agora, as averías se arreglen en horas, non en días, señor Moldes. Fixemos alegacións aos precios inxustos, a subida brutal que vostede vai impoñer no abastecemento, pero especialmente no saneamento, que é unha absoluta vergoña. Pedimos que se faga un sistema lineal. Que é iso de que os 2 primeiros anos unha tarifa e a partir do terceiro, xusto despois das eleccións, unha tarifa moito máis alta? A quen queren engañar? O prorrateo das cuotas, eso aceptaron pero non a topo no proxecto técnico, non o atopo. Aceptaron a emenda que fixemos, pero non o recollen nas bases. Non me atrevo a decir que non este, digo que non o atopei. O dixen en Facenda, nadie me quitou do meu engano. Procedimento contradictorio,
ten que haber un sistema garantista de reclamación que axude aos veciños. Cando hai un elemento co que non están de acordo, ten que establecerse un protocolo para que o Concello medie entre a empresa e o particular, porque a empresa traballa en réximen de monopolio. É fundamental que o Concello apoie e este detrás desas reclamacións que fagan os veciños, porque hai moitos casos onde de repente aparecen uns consumos excesivos e o Concello ten que estar da parte dos veciños, non da empresa. Reclamamos a xestión de cobro ben recollida. Outra cousa que non ben recollida son os prezos unitarios. Como se traballa en réximen de monopolio, non pode ser que a empresa cobre polos servizos o que lle dé a gana. Ten que establecerse un máximo de precios para que os veciños estén respaldados. Non pode ser que a conexión valga meter o tubo, reparar o firme, 3.000 euros. Non, ten que estar tasado o precio. Habrá que poñer un coeficiente de actualización, pero eso ten que estar regulado, ten que o Concello defender os intereses dos veciños, porque, insisto, a empresa traballa en réximen de monopolio durante 25 anos, pode cobrar o que lle pete. Logo, tamén reclamamos que a cota fixa de saneamento para aqueles que non teñen o servicio de abastecemento non pode ser que se triplique, pero que máis do triple, é que é unha animalada. Eso que di vostede do informe en contra, vou a explicar. O informe en contra ben motivado porque nos parecía que pagar un 10% no IVA do saneamento nos parecía excesivo ese 10%. Considerábamos que o 10% era abusivo, porque na actualidade o saneamento non paga IVA. Entón, como había moitos concellos, Pontevedra e moitos outros, que o tiñan este sistema, pois nós entendíamos, e tamén a recaudación integraba o orzamento, que as ventaxas que ten, que os 2 millóns de recaudación anual que supón este contrato se integre no orzamento municipal, porque esos ten moitas implicacións económicas que ventaxosas para o Concello. Para nós o 10% era moi importante e buscamos efectivamente un informe que avalara esa tese. A interventora non estaba de acordo, pero eso non é que o proxecto fora un mal proxecto, nin que estuveran en contra. Simplemente era eso, porque nós defendíamos que o 10% era un abuso. Fíxese vostede que triplica as cuotas en moitos casos. Moi ben. Vou empezar, en este caso, pola portavoz do BNG. Me gusta moito que se quite eses carteles, pero lle falta un que é a súa primeira mentira que dixo desde que iniciamos este procedimento. Vostede xa fai uns meses trataron de darlle a entender aos veciños que se subera, que habíamos subido a auga. Moitos veciños me preguntaban. E eu lle dixen, cando veña o recibo no mes de agosto, vamos a mirar se subiu a auga ou non. Quedou demostrado que non habíamos subido a auga. Ben, en segundo lugar, hai un cartel que é unha pena, un verde que teñen aí abaixo, que lle fixe unha fotografía que pon: o PP vaiche cobrar pola auga do pozo. Segunda mentira. Neste contrato vostede lle pode decir a calquer veciño que este aquí, que nos estedes vendo, que vamos a cobrarlle auga ás traídas particulares? A que non? A que non? É mentira. Nós non lle vamos a cobrar a auga a ningunha traída particular. Despois di, inventaron unha tasa. Mentira. Calquer veciño que teña traída particular e que teña alcantarillado, xa na actualidade se lle cobra unha tasa de 15,32 euros. Logo, non inventamos unha tasa, é unha tasa que xa existía. Logo, neste Concello temos varios modelos. Temos veciños que teñen auga municipal e fan uso do alcantarillado. Temos veciños que teñen auga particular e que fan uso do alcantarillado. Non se lle está cobrando por a auga, ni se lle vai a cobrar, pero sí que se estaban pagando por utilizar o alcantarillado. E temos veciños que non pagan nada, porque teñen auga do monte, traídas particulares, e non usan o alcantarillado. Eu, hoxe mesmo, lle preguntei a 2 empresas distintas canto costaba vaciar un pozo negro. Na actualidade, primeiro, encontrar unha empresa que cho vacíe, e, en segundo lugar, supera os 800 euros na actualidade vaciar un pozo negro. Por poñer un exemplo, cando vostede di, mire, fíxese vostedes que somos transparentes, que nós neste estudio, incluso que algún boletín que mandamos do Partido Popular ás casas, ven o que llevamos a cobrar o primeiro ano e o terceiro ano. E por que temos 2 recibos? Por algo moi fácil. Porque nós queremos vincular a responsabilidade, e pola experiencia que hai noutros concellos, a que cando se lle cobre a actualización da tasa, pois o que teñen que ter é as obras feitas.
Porque vostede lle pode decir a un veciño da Caíra, se lle suben, por exemplo, a un veciño de Vilariño ou Fragamoreira que non ten auga, se lle suben o recibo, pois pode protestar nas mesmas condicións. Pero se ese veciño se lle actualiza o recibo despois de, por exemplo, en Fragamoreira ou en Vilariño, de ter auga e saneamiento, ou na Caíra, de evitar as roturas constantes, igual xa non lle pode parecer igual de mal. Logo, vostedes mentiron eso. Primeiro, dicindo que habíamos subido a auga. Mentira, non se lle subiu a auga a ninguén. Segundo, mentiron dicindo que íbamos a poñerlle un imposto ás traídas particulares. Mentira. Terceiro, dixeron que íbamos a inventar un imposto. Tampouco. Xa se paga na actualidade. Os veciños que teñen traída particular que depositan a auga ao alcantarillado xa están pagando 15,32. E agora me gustaría unha cousa por parte dos portavoces. E os aquí, ademais dos veciños, que a veces é moi fácil engañalos porque eso de tasa, tarifa é complicado, pero tamén nos están vendo técnicos municipais, nos están vendo outros alcaldes, outros técnicos de outros concellos. Díganme unha cousa. Este contrato que vostedes negaban hai que aplicalo como tasa ou como tarifa. Porque se é como tarifa, non se pode facer o que vostede nos recomenda de o concello ingresar para que despois... Non, non. É que o establece a lei. Hoxe en día, a prestación patrimonial non contributiva, ou non tributaria, perdón, pois exixe que ese procedimento é así. Non é unha invención do goberno do Partido Popular. E cobrar o 10% non é un capricho deste goberno. É que hoxe en día os reglamentos neste tipo de contrato lle obligan. Mire, fíxense vostedes que intentan manipular que ningún dos dous é capaz de dar a mesma cantidade. Ningún dos dous. Fostes incapaces de dar a mesma cifra. Quere decir que está desmentindo ou non entendendo o que decides. Perdón, o retira o insulto? Sí. Perdón, porque, a ver, creo que o debate vai tal para recibir un insulto dese tipo. Non insultei a vostede, logo creo que debo estar tranquilos. Eu escoito moitas cousas que non me gustan, pero non insultei. Vale. Se usted coñe o estudio económico, di que no terceiro ano vai a subir, en este caso, un incremento dun 34,96. 34,96. Mire, eu lle pedín un informe ao tesoreiro de cando foi a última revisión que vostedes fixeron do IPC e como sería actualizar o IPC. Pois sabe canto é? 26,9. Logo, eu lle pregunto, vostedes serían capaces de facer un contrato novo sin actualizar o IPC? Ninguna empresa concesionaria iba a facer esa reclamación? Porque serían uns fenómenos. Logo, nós, por eso temos os informes favorables. Porque vamos en base a leis. Lle volvo a decir, vostedes serían capaces de quitar un contrato novo sin ser capaces de cobrarlle aos veciños o 10%? Porque non é un capricho do noso goberno, porque o indica a lei. Logo, lle volvo a decir, nós somos tan claros que no estudio económico vostedes puderon comprobar o que llevamos a cobrar aos veciños o primeiro ano e o que llevamos a cobrar no terceiro ano. Pero que é o que llevan a cobrar vostedes? Porque non aparece en ningún lado. Se vostedes quitaran este contrato, canto é o que lle ven a cobrar? E outra pregunta que lle fago. Se vostedes teñen solucións para todo, foi unha pena. Nós chegamos a este contrato porque vostedes foron incapaces de facer un contrato. E lle digo máis. Este contrato se vai sacar adiante porque hai un goberno con maioría absoluta. Vostedes serían incapaces de quitar cun tripartito porque hai que tomar decisións. Logo, para nós o máis fácil sería non facer nada. Pero cando hai que facer algo, primeiro, e me gustaría que o dixeran claramente, porque é moi fácil falar nos bares, é moi fácil intentar enganar os veciños con tasa, tarifa, pero digan aquí públicamente porque está grabando unha cámara. Este contrato se podría haber estruturado como unha tasa ou é un contrato que ten que estar estruturado como unha tarifa, unha prestación patrimonial non en este caso, exactamente, non tributaria. Esa é a diferencia, porque se hai que quitar como tarifa, todo o que fixemos nós é o que hai que facer. E lle repito, no estudio económico, vostedes falan de 200, 300, 400, poden falar do que queiran, pero a realidade é que lle ven co incremento é do 34,96. E eu lle volvo a decir, de 2014, que foi a última revisión que vostedes fixeron do IPC, a toda agora, 26,9. Mais o 10% de IVA, mire vostede onde está xa. Logo, nós aquí non vimos atracar a nadie, vale? Vostedes igual hoxe pretendían que aquí se fora, porque invitaron a todo o mundo e demais, igual pretendían que sucedera o que sucede no Morrazo. Pero eu vou dar un dato tamén a todo o mundo. En ese pleno do Morrazo, respecto a basura, fíxese vostede que ainda así, no Concello de Pollo, os veciños están pagando máis do que reclamaron no Morrazo eses veciños. Logo, me veñen a min vostedes a falar de sablazo. Mire, este goberno chegou e baixou, moito ou pouco, os vados.
as viñetas que vostedes subiron en plena pandemia, cando a xente estaba na casa. E aprobamos o noso compromiso de baixar o 0,47 ou 0,43 o IBI. Vale? Esa é a diferencia. Logo, non aquí se abrazo a ninguén. E, por certo, todos os veciños e vostedes mesmos teñen unha tabla donde se lle vai a poder comprobar no primeiro ano actual, 8,38 o abastecemento. O primeiro ano de contrato, se lle vais a pouquiño, 7,43. Despois de estar todas as obras feitas, 8,92. Saneamento, primeiro actual, agora mismo, todos os veciños, incluídos os que teñen traídas municipais, 15,32. O primeiro ano se lle baixa un pouquiño, 14,74. O terceiro ano, 21,37. E así podíamos seguir. Me deixa terminar. Mire, non me interrumpa. Mira, non me interrumpa. Se me trae un recibo de 8 euros, marcho de... Mira, non me interrumpa, por favor. Mire, lle vou a preguntar unha cousa, mire. Vostede lle pode preguntar a seus compañeiros si quitaran o contrato, onde está a tarifa, porque nadie a encontra. Non sabemos o que vostedes iban a cobrar os veciños de Pollo. Onde está a tarifa? Porque a esconderon, a retiraron do estudio económico. Porque non se atreven a dicirlle aos veciños que tiñan que actualizar o precio. Onde está? Porque vostedes pagaron 40.000 euros por un estudio económico. Onde está a tarifa de precios? Escondérona. Escondérona. Nos, todos los... Por favor, non me interrumpa, por favor. Non me interrumpa. Eu sei que non lle gusta o que está escoitando, porque vostedes creeron as mentiras que contaron os seus portavoces. Ese é o problema. Mira, vostedes chegaron a decir que vamos a cobrar polas traídas particulares. Como íbamos a cobrar por unha traída particular? Imposible, imposible. Como íbamos a cobrar por unha traída particular? Imposible. Desde o primer día. E yo digo aquí, mira, yo vou a ler. Mira, isto é un cartel do Bloque. O PP vaiche cobrar pola auga do pozo. Te non lle baixo pegado. A auga do pozo que vai subideiro. A auga do pozo, decir... No, vostedes que teñen que decir, despois dixeron, despois dixeron, pero que mentira, como vamos a cobrar pola auga do pozo? Decir, despois dixeron que non había, que non se lle cobraba o alcantarillado, cando só están pagando na actualidade. E lle volvo a repetir, mira, perdón, vou poñer un exemplo dunha rúa neste concello, ainda estuveremos aquí os veciños, Rúa Monforte. En Rúa Monforte un veciño vai facer unha casa, quere facela. Nos pide, por favor, que lle metamos alcantarillado. Porque a súa casa supón, o feito de ter alcantarillado non, supón solo de construción no inicio máis de 40.000 euros de diferencia. Vale, máis de 40.000 con toda a instalación que ten que montar. Vale, vaciar hoxe en día un Pozo Negro, eu lle invito a que pidan un presuposto. Primeiro que encontren unha empresa e despois que lle digan o que vai costar. E ora díganlle vostedes a esa xente esa pequena actualización a ver se lle vai a permitir ou non. Logo, nos non mentimos, a tarifa está aí clara. Vostedes querenlle dar as voltas que queiran, pero non somos claros e transparentes. Pero repito, nese estudio económico que vostedes presentaron, son incapaces de decirlle canto lle querían cobrar aos veciños de Pollo, porque o esconderon, vale? E invito tanto a portavoz do BNG como a portavoz do PSOE que na súa intervención nos digan claramente si na actualidade coas leyes que hai estatais e demais si se pode cobrar como tasa ou se pode implantar este contrato como tarifa, que aí está o segredo de todo. Vale? Eu repito, traen un recibo de a palabra na prensa e o marcho... Concelleira do portavoz do BNG, ten vostede 11 minutos, que é o mesmo tempo que utilicei eu. Vale? Ben, grazas. Estaba buscando precisamente un dos cartaces que vostede, pero bueno, ahora non podo ir a buscalo e traelo pa aquí, como comprenderá, pero estaba buscando porque como non hai nada que esconder, eu iba a poñerlle, pois precisamente o cartaz, xa que puxemos o outro, pois iba a poñerlle tamén o do Pozo, porque o seguimos mantendo. O que pasa que vostede o conta e o manipula como vostede quere. Entonces, bueno, boa falta, vanme facer os 10 minutos para desmentir cada unha das cousas que vostede está dicindo aquí. Pero a min, o que sí que o que lle estou observando nas súas manifestacións e declara, está comigo, non?
o que escoito, un pouco, escoitando as súas manifestacións e as explicacións que está dando, é que entendo que vostede o que está intentando xustificar con todo o que está dicindo é que efectivamente vai haber unha subida do recibo, porque eu escoito decir aquí, fai alusións, recurre ao que facíamos nos antes, porque, bueno, é algo que é un argumento que xa ten bastante recurrido, sempre ten que ir ao que facíamos nós, pero nós non estamos gobernando, está gobernando vostede. Os veciños de Poio decidiron que vostedes, por maioría absoluta, estén gobernando Poio. Entonces, os que teñen que dar as explicacións son vostedes. E vostede, que presume de ser un alcalde tan transparente, se é tan transparente e vostede comunica e manifesta todos os datos, manifesta agora, fixo vostede unha intervención onde fixo xustificación tras xustificación, por que non lle di vostede como alcalde aos veciños que lle vai a subir o recibo? Porque vostede pode contar que vai a facer proxectos, que é necesario, que é por imperativo legal, que ten o que facer, que nós teríamos feito o mismo, pero ser honesto e decir a verdade aos veciños e decirlle que lle vai a subir o recibo. Iso é unha realidade. Iso é o que di o Bloque Nacionalista Galego. E iso é o que di o seu informe económico. Pode adornalo como queira. Pode contarnos o que queira, pode darlle a volta, que ademais é experto en darlle a volta as cousas, verdade? Que é unha cousa, eu xa yo digo, en iso, dende logo, ten vostede talento, en darlle a volta. Pero se vamos a raíz da cuestión, vamos a poñer sobre a mesa polo que estamos hoxe aquí. Vostede está aprobando un contrato e o que lle está dicindo a oposición é que vostede lle está subindo ao recibo os veciños de Poio. E non lle está subindo ningún 10, ningún 20, lle está duplicando. E iso é unha realidade que vostede non pode negar. Díxenlle, fai un pleno que quedaría grabado e que cando os veciños reciban esa subida daránse conta do que hoxe aquí está aprobado. Hai moita xente que tamén che di, non, é que a min chega mo recibo, eu por agora non vexo ningunha subida. Ah, claro, pero que precisamente o que estamos aprobando hoxe aquí será o que os veciños vexan no 2027, cando lle chega a subida. E non estamos falando de 20 euros máis o ano, estamos falando de 100 euros máis ou 200 euros máis encima das familias deste concello. E hai unha cousa que tamén debería de decir, tanto que fala, non fala de si vai a facer bonificacións, porque cando vostede estaba na oposición pedía bonificacións, pero agora aquí non fala de bonificacións, e nós presentamos unhas alegacións dicindo que se fixeran bonificacións e vostede rexeitou as alegacións. Hai unha alegación tamén que presentou o Partido Socialista que tampouco temos conta da mesma. Vostede non di como vai a xestionar a factura, vostede non trae un regulamento hoxe aquí de como se vai a xestionar o contrato da agua ou como se vai a xestionar aquí no Concello. Vostede fala, enreda, métese nunha cousa, noutra, e ao final, claro, acabas de dicir, bueno, falou 10 minutos, pero o tema non foi. O tema é, vaise subir o recibo, e si, os veciños que teñen pozo van a duplicar o que pagan polo pozo. E si vai a subir, vostede fala do fixo, pero vostede ten que falar que vai haber unha cota variable que antes non tiñamos e que ahora vamos a ter. Entonces, sexa honesto, vostede non di que ten maioría absoluta e coa maioría absoluta se pode conseguir todo. Bueno, pois se ten maioría absoluta e os veciños confiaron en vostede, sexa vostede transparente, honesto e digalle aos veciños a verdade. O que hoxe está aprobando aquí vai facer historia e yo vamos a recordar, non solamente no pleno de hoxe, senón en todos os plenos, porque hoxe aquí se está facendo, pois, podemos chamarlle un sablazo legalizado. Sí, un sablazo legalizado. Non quero pensar o que faría vostede se estivese na oposición, non o quero pensar. Non me dá a cabeza para pensalo, pero podría facer. Nos, dende logo, creo que somos máis respetuosos. Vostede di que enganamos os veciños. Non, mentira. O que é un experto en enganar os veciños, eu creo que por iso está aí sentado, é vostede. Vostede é un experto en enganar os veciños. Nos non. Nos o que somos coherentes. O que decimos non o estamos inventando. O recolle un papel.
E di, os veciños hai que explicarlle. Mire, a mellor explicación que se lle pode dar a un veciño, sabe cal é? Cando lle chego o recibo a casa e vexa que vai a pagar máis do que viña pagando agora. Esa é a explicación que hai que darlle ao veciño. Hai que explicarlle por que se lle vai a subir. Todo o demais, o veciño non lle importa. E iso é precisamente o que vostede non lle está explicando hoxe. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Vale, señor alcalde, vamos a falar, olvídese que estamos nun debate político, vamos a falar de unha cuestión seria. Falta unha auditoría externa. Tómeso en serio o que lle digo, logo considere, polo menos, pense no que lle digo. Porque isto é un contrato que vai quedar durante 25 anos. Auditoría externa que verifique o cumplimento do pliego. O tema do mantenimiento, moi importante, non pode ser que aquelas averías que superen os 12 metros teña que asumir o Concello, eso aquí nunca pasou, é un error estratégico, terrible eso, porque aquí hai roturas de todo tipo, quero decir, poden acontecer moitas circunstancias. Estamos nun Concello que ten unhas características físicas moi peculiares. Hai unha diferencia de cota moi importante entre determinadas zonas. Por lo tanto, é inevitable que vaya a haber roturas por moi nova que sea a rede. Por lo tanto, reconsidere a cuestión de mantenimento ordinario. Reposición de pavimentos non poden ser 100 metros. Estas cláusulas son erróneas, completamente erróneas. Logo, o que lle falo, o sistema lineal non ten justificación ninguna, o que di vostede non é certo. Non van a haber, as obras non van a estar executadas en 2 anos. É un invento que se sacou vostede para justificar o que a xente non visualice esas tarifas tan brutais antes das eleccións. Polo tanto, é un error. Bonificacións, debe haber bonificacións. Hai persoas que polas súas condicións non se lle pode cortar a agua. Hai persoas maiores que teñen baixos recursos. Hai que establecer un método para que esas persoas queden sin agua. A agua é agua, é dicir, non incrementa o prezo do servizo. Estamos a falar de casos anecdóticos, debería haber bonificacións. O porrateo nas cuotas, se aceptou esa emenda que fixemos, esa alegación, pero non a recolleron, eu non a topo. Procedimento contradictorio. Ten que haber, o Concello ten que tutelar as reclamacións dos veciños. É fundamental, porque o veciño, ante unha empresa que traballa en réximen de monopolio, non ten ningunha defensa. A empresa fai o que lle dá a gana. Os prezos unitarios, hai que establecer un techo de prezos. Non pode ser que a empresa cobre o que lle dé a gana. A xestión de cobro, xa o falamos, se olvidaron no proxecto de viabilidade de que a empresa que xestiona o ciclo da agua cobre pola basura, o que implicaría un gasto. Bueno, pois que o haya rectificado nos parece fantástico. Logo, falaba vostede de que tardamos no contrato. Tardamos porque queríamos garantir que teñamos operativa os bombeos en pleno funcionamento e a depuradora en pleno funcionamento, que lle permita a vostede sacar o contrato sin sobresaltos. Estamos comprometendo o futuro económico dos nosos veciños durante 25 anos. O tempo de resposta non ben recollido. Non pode ser que o tempo de resposta ante unha incidencia, ante unha ruptura, sea o mínimo posible. Non hai que establecer uns parámetros, hai que establecer uns tempos mínimos, porque non pode depender da arbitrariedade da empresa, é un error. E logo hai algo que eu considero moi importante, escoito que lle digo, tómeo en serio, porque é importante. Reflexione sobre isto. Vostede agora establece cotas en función de si é doméstico, comercial e industrial. Antes se establecía en función do tipo de uso. Había peluquerías, bares en función do tamaño, restaurantes en función do tamaño, os hotéis en función das habitacións, comercio, había artesanía, diferentes tipos de usos. En función deso tiña unha cota fixa, unha determinada cota. Centros docentes, supermercados, pois en función dos tamaños, non é o mismo un pequeno ultramarinos que unha gran superficie, talleres, almacéns. Establecíase, pois, un taller ou un almacén tiña 15 euros, vale, perfecto. Comercial general, oficinas, despachos, peluquerías, industria artesanal, 9 euros. Bueno, moi ben. Ahora, o equiparalo todo entre doméstico, comercial e industrial, non hai esa diferenciación.
Polo tanto, se limita ao consumo, pero un supermercado non ten consumo. Unha gran superficie, un Freud, non ten consumo. Pero claro, non podemos equiparar o pago dunha gran superficie con un supermercado con un pequeno ultramarinos ou con un pequeno comercio ou cunha peluquería. Se vai a regular por o RIAE, por o que a Xunta determina que é industria. E sabe cal é o tipo fixo que vostede puxo para industrial? 116 no primeiro ano e 168 no terceiro. Eso implica que todo aquilo que é industria vai a pagar só de fixo cada 2 meses 168, señor Moldes. Como que non? Mira, aquí teño o que di o RIAE que é industria, vale? Carpinterías metálicas, carpinterías de madeira, talleres mecánicos, de vehículos, de maquinaria agrícola, talleres de estruturas lixeiras, fontanería con taller, electricidade con taller, cerraxería, talleres de PVC ou de aluminio, talleres de mantenimento industrial, produción de alimentos a pequena escala industrial, talleres textiles con máquinas, tamén industrial, rotulación con corte e grabado, tamén industrial, talleres de plásticos e composites, carpinterías metálicas e de madeira, estacións de servicios, alfarería, forxa, ebanistería, carpintería de madeira, bueno, hai algún repetido. Pedra natural, é dicir, o traballo traballada, é dicir, as pequenas canteiras que traballan pedra se considera industria, pequena industria. Polo tanto, a empresa que ven aquí a ganar diñeiro vai aplicar, vai ir ao RIAE e vai a ver que é unha industria e vai a clavar 168 de cota fixa. Pero que a maiores, que o que vostede nega cando di esas cifras, unha variable, porque antes non había variable, antes se pagaba, un domicilio pagaba 15,32, punto. E agora, ademais da cota fixa, que vostede di que baixa, claro, a cota fixa baixa, 14, pero a variable aumenta, e a variable antes non existía, e agora sí. Por lo tanto, por cada metro cúbico, vai a ter que pagar 0,45 por cada metro cúbico. Unha vivenda pode ter 40, 45 metros cúbicos de consumo, co cual dispara o recibo dunha maneira brutal. E esos pequenos negocios, acórdese, Moldes, porque isto queda grabado, acórdese. Yo digo polo ben, o ideal sería que non yo dixera e meter a pata. As industrias que según o RIAE ven recollido como industrial van a pagar este sablazo, vale? Pero que ademais, o que decía que non se cobra polo pozo. Non, home, non se cobra polo pozo, non se cobra pola traída veciñal, pero a agua que mete no saneamento antes era unha cota fixa de 15,32, planos, sin IVA, pero agora pasa a, no primeiro, no segundo ano, a 32,62. O poño para que quede grabado, e 47,27 a partir do terceiro ano. Simplemente polo saneamento, que antes era unha cota fixa, pero ora é fixa e variable, que é o que vostede oculta. O que vostede di no periódico, di que baixa, non baixa. Baixa un céntimo, pero lle mete o sablazo, ve a referencia. Ben, cota fixa. Pero que logo unha vivenda que antes pagaba 36,93 con un consumo medio de 47 metros cúbicos, vai a pasar a pagar de 36 a 81. Para que se vexa, señor Moldes, négueo. Vostede colle os valores da tasa fixa, pero omite que impón unha variable que non existía, e a variable é brutal, porque paga os primeiros 20 metros cúbicos 0,45, os seguintes 20 metros cúbicos 0,55, os seguintes 20 hasta 67, non son 20, son 17, 0,65, e a partir dai, ojo, 1,27,7, 1,27,7 cada metro cúbico. É unha subida brutal. E logo, ademais de triplicarse o recibo, estamos falando no mellor dos casos, E vostede falaba antes dos bares, do que se di nos bares. Nos bares vanse acordar de vostede cando vexan o recibo que lle vai a meter. Porque hai bares onde se cuatriplica o recibo. É unha salvaxada. Eu considero que non é consciente do alcance desto. Bueno, consciente é, por eso fai esta trampa de ocultalo hasta despois das eleccións. Por lo tanto, vexo que consciente é, señor Moldes. Pero é verdadeiramente sangrante. Fala do morrazo. No morrazo teñen que repercutir o sablazo que están metendo por Sogama, e o repercuten, claro. Aquí, se calquera ve a súa factura, se calquer veciño colla a factura na súa casa, verá que se paga
por recollida de lixo 8 euros e algo, e por xestión do lixo, é dicir, Sogama 14 e pico. Ves a diferencia. Pero, se nos vamos a agua, estos son os consumos, pero a maiores está o canon da Xunta. O canon da Xunta que cobra a Xunta, que representa en algúns casos 35 euros. Raxosa Mieira menos, porque como non ten depuración aínda, pois paga menos. Ao redor de 10, depende, é variable. Pero no caso desta zona que vai a Placeres, 35 euros de canon. Cobra máis que o Concello. E logo esa basura que decía vostede, que era a máis cara de Galicia, 8 euros e pico. O resto é Sogama. O resto o leva o seu amigo Domínguez. Señor Moldes, rectifique, é un sablazo. Durante 25 anos, o que lle digo de industrial vai ter consecuencias. Vostede di que vai a baixar, queda grabado. Vostede o que dixo aí que baixa, oculta efectivamente que hai unha cota variable que dispara o recibo. Minte a xente, porque dígame se minto, hombre, as cifras que di son as correctas, pero se oculta que a maiores implementou unha cota variable que é unha salvajada, pois está mentindo. Porque non minte o que di mentiras, minte tamén o que oculta a realidade. Ou eu o entendo así. E saleu no periódico dicindo cousas que é o mismo que di aquí. É dicir, di aquelas cifras que lle favorecen, vale? Pero oculta e omite o importante é que instaurou un sistema variable en canto a abastecemento que ten unhas implicacións económicas brutais, pero que ademais, a partir do terceiro ano, todos os puntos, todos os elementos, cotas fixas, cotas variables, en función de uso, en función dos metros cúbicos, todas suben, todas, pero algunhas se duplican e algunhas se triplican. Esa implementación do novo saneamento supón, en moitos casos, máis do 300%, señor Moldes. Máis do 300%. Fágao, colla unha factura dun veciño e aplíquelle as variables que vostede aprobou. E verá que é unha absoluta brutalidade o que está aprobando. E o tema de industria vai traer moitos quebraderos de cabeza. E se me escoitou, é intelixente o rectificará. Ben, vamos por partes. Es decir, está moi ben todo o que se fala, pero ao final queda demostrado que vostedes se puxeron a dar charlas e falar e dar datos, números, cifras, sin ler o estudio económico. Vostede fala que non hai unha comisión de control. Mira, no apartado 7 ten comisión de seguimento e control. Vai se constituir unha comisión de seguimento para fiscalizar a xestión do concesionario e velar polo cumprimento das súas obligacións. Despois ten a creación do Fondo Social, que se valora ata con 3 puntos e se valora importo anual no que o licitador se comprometa a aportar para un bono social destinado a usuarios clasificados como vulnerables por servicios sociales do propio Concello. É dicir, vostede quere dar moitísimas voltas, pero aínda ningún dos dous foi capaz de contestar se isto iba a ser un contrato ou se se podía licitar como tasa ou como tarifa. Non foron capaces, porque vostedes saben. Cambia todo, señora Marga Caldas. É que aí demostran que non, realmente, e yo digo con todo cariño e respeto, é dicir, demostran que non, vostedes son os que non saben realmente o que teñen entre as mans. É dicir, se isto se pudiera quitar como unha tasa, as condicións que ten serían totalmente outras. Pero que ahora a lei, hai dúas alternativas. Unha alternativa sería non facer nada, deixar os veciños de Poio sin contrato. Se queixaba aquí o portavoz do Partido Socialista dos metros de asfaltado, que ahora o temos peor, e que ahora a concesionaria está con un contrato prorrogado. Logo, as actuacións que fai son conservación e mantemento. E este Concello necesita avanzar. Vale, vostede falaba dos bloqueos de Fraga Moreira e demais. E que este contrato nos vai a poder permitir ter un abastecemento para este polígono, pero tamén para o comercio local. Eu vou poñer un exemplo. Outro día, na Barca, van a abrir próximamente un xinasio. Pois desde Industria lle obligaban a emitir un certificado conforme o Concello lle tiña que garantir o abastecemento para esa instalación. E o Concello, por sorte, vai a seguir medrando e crecendo. Se non temos un novo contrato da auga, o que temos que facer é paralizar o Concello, non damos licencias urbanísticas, é dicir, non garantizamos a xente que teña os servicios, pois iso é importante. Despois se fala aquí que non hai unha división, é dicir, neste tramo hai vivenda con auga, comercio con auga, industrial con auga, é dicir, e as tablas están reguladas. E mire, lle podo dar, fíjate, porque tiña 3 datos distintos, un consumo de 20 metros cúbicos e un de 40. Vamos a utilizar o de 40. Mira, o de 40
O actual está en 19,16 e o primeiro ano vai a pasar a 20,17 e o terceiro ano vai a pasar a 24,22. O industrial, o primeiro ano, 37,19, está pagando na actualidade, o seguinte ano vai a pagar o 49,45 e o terceiro ano 59,37. É dicir, hai a clasificación de vivenda, comercio e industria. É dicir, eu lle volvo a decir, eu lle volvo, yo presto. Eu lle volvo a decir unha cousa. Aos dous, ainda non foron capaces de decirnos, porque vostedes o primeiro que tiñan que facer cando fan esas charlas ou cando queren ou tratan de informar os veciños, o primeiro que teñen que facer é, mira, nos queríamos quitar este contrato como unha tasa, pero que como tardamos tanto en facelo, non podemos. E ten que ser unha tarifa. Vale? E o ser unha tarifa, non podemos facer o que di vostede, que o Concello recaude para darlle a empresa. Non, é a concesionaria a propia. Vostedes, si son serios e si realmente querían quitar un contrato, sabían que tiña que facer unha actualización do IPC. Estamos falando xa dun 26,9. E vostedes, si son claros e transparentes e en función da verdad, sería o 10% que hai que pagar o IVA. Vale? Logo, nos, repito, fomos clarísimos. Teñen un estudio económico que lle vai a decir o que se vai a cobrar o primeiro ano, o que se cobra o terceiro ano, o motivo de por qué. Decir, repito, decir, para nós é moi importante, é importantísimo o feito de que as actuacións estén realizadas. E por eso, no primeiro ano, priorizamos as zonas onde existe máis conflito. Vilariño, Fragamoreira, A Caeira, e entendemos que ese contrato ten que dar resposta e solución a isto. Logo, o máis fácil sería non facer nada. Nos deixamos ir, justificamos que o primeiro ano de mandato, llegamos aquí, no, pero non. A nós, os veciños, nas pasadas eleccións, nos votaron para mudar o que viña sucedendo neste Concello, que era que cando había un problema non se facía nada. Porque este contrato, vostedes teñen agora 50.000 solucións. Incluso lle digo unha cousa, se no seu día fosen valentes e foran capaces de sacalo, como por exemplo fixo o mellor Pontevedra, tiñan mellores condicións do que nos estamos obligados a implantar agora. E o saben. Pero foron incapaces. Logo, que leccións pretenden dar agora se vostedes non foron capaces de facelo? Logo, lle digo unha cousa. Nos vamos a facer o que vostedes non fixeron. A nosos veciños de Pollo nos votaron e nos deron a maioría absoluta. Incluso moitos que nos votaron, veciños de esquerdas, nacionalistas, e creo que esa maioría a estamos utilizando e xestionando con moita humildade. Por poñerle un exemplo que non ten nada que ver, pero para poñer en contexto. Pollo, por exemplo, se respeta e é un dos poucos concellos donde se celebra, por exemplo, para o próximo ano vai ser festivo o Día de Galicia Mártir. Nos podíamos pasar o rodillo, pero entendíamos que non, que é un respeto hacia toda a veciñanza e independentemente disso, inda que parezca algo fácil, pero hai moitos concellos onde gobernan nacionalistas con maioría absolutas e non fan. Logo, nós creo que a maioría absoluta a estamos tratando con moita humildade. Traemos un contrato que a nós nos encantaría non ter que actualizarlle aos veciños ningunha tasa. É que nos encantaría. Nos encantaría. Pero vostedes saben que nós estamos obligados a implantar o IPC, o 10% do IVA. É a lei, non somos nós. Pero tamén vostedes son conscientes e o saben que este contrato é necesario. Logo eu, o que lle digo, e non lle pido que me aplaudan nin que me den a razón, non lle pido nada deso. Pero vostedes dentro, no seu interior, saben que é un bo contrato para apoio, saben que é un contrato difícil, e saben que é un contrato necesario. E tamén saben que os únicos que somos capaces de quitalos é un goberno con maioría absoluta. Vostedes son conscientes que vostedes con un tripartito, con un cuatripartito, serían incapaces de levar adiante este contrato. Porque neste contrato hai que tomar decisións. Pero este contrato que vai a traer para o noso Concello é desarrollo socioeconómico. Porque sin este contrato da auga, este Concello non seguiría avanzando. Porque tendríamos problemas para dar licencias, tendríamos problemas para garantizar futuros suelos industriais, porque hai que dar unha resposta. E este contrato está basado nunha cousa moi clara, que son directrices europeas. E o que din eso en día as directrices europeas, tanto respecto á basura como á auga, que o que máis consume ten que pagar máis, e o que menos consume ten que pagar menos. E vostedes saben moi ben que aquí neste Concello se ten dado o caso que había xente, a mellor nunha vivenda, que vivían 12, 8 ou 9 personas e que pagaban moito menos, por exemplo, por alcantarillado, que nunha vivenda onde vivía unha soa. E o saben, porque as mesmas aportacións e o mesmo diagnóstico que nos foi a nós a concesionaria actual, yo fixo vostedes, e lle fai recomendacións.
E saben que hai cousas que son que se deben de correxir. E por poñerlle un exemplo, é injusto que aquelas persoas que consuman menos a toda agora estuveran pagando máis. E o saben que sucedía así, porque era unha anomalía que había a toda agora. Logo, nós vamos a seguir hacia adiante, pero co compromiso de que o noso Concello medre. E sabemos que este contrato é necesario. Para nós, o fácil sería non facer nada. Tendríamos unha disculpa fácil, decir que era o primeiro mandato, que vostedes estuveron 10 anos e non foron capaces, pero nós non. Nós, nos 2 primeiros anos, fomos quen de quitar este contrato hacia adiante. E este contrato vai a traer para todos os veciños de Poio 15 millóns de euros en inversións. E eu espero, e yo digo de corazón, espero que o que realmente, o que non lle molesta a vostedes, é que saben que este contrato vai a dar resposta a aquelo que vostedes non foron capaces de crear. Como vai a ser traer auga a lugares onde non existen, saneamento a lugares onde non existen, mellorar a rede onde as roturas son constantes, e vostedes saben que iso é necesario. E o que máis? Ademais, con este cano, váianos a permitir pagar todo o que nos ven agora en riba, porque aquí moita xente creeu que a depuración de Sanxenxo e todo este convenio que era unha subvención, e vostedes saben que non. Vostedes saben que é un préstamo con boas condicións. Conte a verdade. Vostedes saben, e sabe que vamos a ter que pagar, ou non? Unha parte, Perfecto. a unhas condicións estupendas. Perfecto, pensadísimo. Pero unha solución estupenda. Perfecto. E este canon, con este contrato, nos vai a permitir pagar o que queda por pagar de todo eso. Que a toda agora non pagamos nada. E o vai que ter que pagar. Logo, por eso, hai que buscar solucións. Vale? E eso está aquí metido, Eso está aquí. Si vostedes leron o estudio... Pero non, no canon, alcalde. No digo que... Co canon e co pagas canon, ao Concello. sí. Logo, aparte, teñen que pagar... Por eso mismo. E co canon nos permite pagar esa aportación. No, legalmente, sí, sí. canon é Pregunte para yo... pagar a vostede queira. Pero legal, no. A queira, no. Na estrutura de costes está os gastos de pero depuración. o que queira, no. Bueno, do ciclo gastos, da auga, claro. Exactamente. Gastos relacionados co ciclo da Pero auga. non ten que pagar co Logo, canon... lle repito, nós os aquí traemos un pliego de condicións, eu espero que haya as mellores ofertas e as máis beneficiosas para todos os veciños, teñen 45 días as empresas para presentar os seus proxectos, oxalá que sean o mellor para todos os veciños, esperemos que entre eles non existan conflitos ni entren en guerras que suele pasar neste tipo de contratos, e nós o que esperamos é implantar un contrato que mellore o día a día do Concello. Alcalde, me deixa un segundo. Vale. Tiña 2 minutos, No, tiñas, non porque foron 2 intervencións, eu pechaba eu, pero non pasa nada. Ten un minuto para falar. Eu lle decía, reflexione, señor alcalde, porque seguro que non é consecuente non é consciente dos danos do que representa o contrato. Vexo que sí, mire. Industrial, actual 36,29. Ano terceiro 333,34. Os seus datos, Vale? Pero que está no estudio económico. 15,32. No terceiro ano pasa 42 tal. Comercio actual 909 pasa a 59, señor Moldes. O seu cuadro, E industrial de 36 a 333. Bares, esos bares dos que lle gusta falar, restaurantes, peluquerías, de 36 a 337. Vexo que o tiña claro, E logo, por exemplo, en bares e restaurantes sin agua, pasa con agua, perdón, de 73 a 278. E sin agua, 337. Pasa de 36 a 337. Os seus datos, señor Moldes. Pero vale. Non son os meus datos. Siga deixando que... Son os Dase datos... conta, retratado. Diga que baixa. No, mire, déixeme. Sí, déixeme. Os datos do señor Moldes. Os datos do estudio económico. É brutal. Os seus. Os datos do estudio económico. Que vostedes o teñen, por sorte, o teñen a súa disposición. Pero saben a diferencia? Saben a diferencia? Que vostedes, o seu estudio económico, o agocharon. Vostedes, o seu estudio económico, desapareceu. Por qué? Porque esconderon, querían... Eso é o que é o engaño. O noso non é un engaño, porque vostedes teñen un estudio económico. 600%, alcalde. Vostedes teñen un estudio económico. 600%. Me deixa terminar. É brutal. Me deixa terminar. É consciente. Vostedes teñen un estudio económico que o poden utilizar e o poden ver e o poden tal. Esa é a diferencia. As contas do alcalde. Esa é a diferencia. Un estudio económico que vostedes puideron ver e analizar. Esa é a diferencia. E a día de hoxe
a día de hoxe, vostedes son incapaces de determinar si é unha taxa ou unha tarifa. Porque ese é o primeiro engaño que vostedes fan cando se dirigen aos veciños. Logo, este contrato só se pode aplicar cunha tarifa. Esa é a diferencia. Ben, pois vamos a votar. Abstencións? Votos en contra? E votos a favor? Vale, si me permite. Gracias. Moi ben, seguinte punto. Mocións de urxencia, actividades de control. Do estado de execución dos asuntos precedentes e tamén dos decretos da alcaldía. Moi ben, nada, eu antes de rogos e preguntas me gustaría, como hubo bastantes declaracións nos medios e demais, pois me gustaría, pois ahora, pois dar a miña versión e demais. Primeiro vamos a empezar pola primeira parte. Vostedes nos medios empezaron primeiro a falar de transparencia. Eu como alcalde firmei un decreto donde a vostedes se lle deu acceso non ao informe. Vostedes presentaron unha solicitud para acceder a un informe de intervención, e un informe de intervención que o que veña a decir é que nos daba razón porque o viaxe estaba justificado e demais. Non, se lle dou acceso a todo o expediente. A todo o expediente. A todo o expediente onde viñan o coste dos billetes, a plataforma, como a empresa con que datos incorpora a factura na plataforma, un correo dos propios funcionarios donde lle falan e lle din donde hai un erro e demais. Ben, vamos por partes. Primeiro, vostedes dixeron que era malversación porque era un acto de partido en vez de un acto, en este caso, organizado pola Federación Española de Municipios. Aquí hai un informe da interventora donde lle fala claramente que fomos convocados en forma, alcaldes, presidentes das diputacións, e fomos convocados para ese acto donde todos os concellos lle viñamos a solicitar ao Goberno do Estado que nos ingresaran as participacións nos tributos do Estado. Logo, primeira aclaración, malversación ningunha, senón que a propia interventora, isto non é palabras miñas, senón que a propia interventora así o acredita conforme que, en este caso, está justificado. En segundo lugar, vostedes falaban despois da cuantía do billete e queda totalmente demostrado o importe. Incluso vostedes, si entran no que é o expediente, ven que hai unha folla donde ven da empresa como sube a plataforma de FACE e ven o rexistro do importe por 500 e pico euros. É dicir, vale? E a fecha incluso de cando esa empresa subiu eso a esa plataforma. Despois quixeronlle dar outra volta e dixeron, bueno, cantas persoas viaxaron e canto, en dicir, mire, eu aquí lle teño os billetes, o de ida e de volta, saín a son 8:50 e regresei a 3:45. Xa se poden vostedes imaginar incluso o tempo que tuven e o que puden comer. É dicir, salín de Vigo ás 8:50, saída 3:15, chegada 5 da tarde, 5:05. Vale? Pero eu, ás 3:15, como comprenderán vostedes, ainda moito antes, porque esta é a hora de entrada no avión. Logo, nin estuve en todo o día en Madrid, ni moito menos, porque saín ás 8:50 e ás 3 estaba no avión e ás 5 estaba en Vigo. Despois vostedes, de alguna maneira, quixeron decir que era un gasto descontrolado. É dicir, eu non sei se é moito ou pouco. Eu voulle dar datos que pedín do que foron pagando outros concelleiros que estaban aquí de viaxes a Madrid. Por exemplo, aquí dun viaxe a Madrid se pagou 552 euros máis 100 euros de taxi, por exemplo. Cantos? Cantas persoas? É dicir, aquí ven unha persoa. Por respeto non lle vou dar o nombre da persoa. Yo vou a pedir, Vale, sí, non hai problema. Despois ten outro viaxe
dun ano, tamén dunha concelleira, gasto de asistencia a feira de turismo, 406 euros. Cantas persoas? Aquí ven, decir, no encabezamiento non lle podo decir, está así o encabezamiento. Gasto de feira. Decir, isto é do ano 2021. Son 2 persoas, técnica de turismo. Despois, outro viaxe en Xaneiro, 705 euros. Vale, decir, eu non lle podo decir, porque primeiro, Cantas persoas? o mismo, o encabezamiento, decir, aquí, ben claro. Acompañaba sempre a técnica Vale, de turismo. aquí eu lle podo, eu non vou facer o que fixeron vostedes, decir, eu lle digo solo o encabezamiento. Vale. Logo, en primer lugar, E de aí a 1000 unha persoa? É dicir, en primer lugar, é que non en 1000, decir, vostedes están empeñados, teñen na plataforma o rexistro que son 500 e pico euros. O teñen claro. Vostedes podenlle dar a volta que queiran, pero teñen aí 500 e pico euros. Mire, e lle vou dicir máis. Este goberno tendrá moitísimos defectos, moitísimos. Pero podo dicir que é un goberno austero. Todos os concelleiros que ven aquí, incluído o alcalde, nestes 2 anos de goberno, xamais pasaron ningún parking, ningún viaxe a Santiago, e mira que fixemos moitísimos, ningún gasto de autopista. Vostedes cando gobernaban, que eu non critico, 40 euros, 50 euros, 60 euros. Incluso este alcalde que lle fala, o meu teléfono o pago eu do meu bolsillo. Eu teño o mismo número e eu o meu teléfono mo pago eu do meu bolsillo. E vostedes saben que antiguamente aquí o alcalde non pagaba do seu bolsillo o teléfono. É dicir, logo, a mí me podrán dar leccións de moitísimas cousas, pero lle podo asegurar que aquí non hai nadie que despilfarre, porque en 2 anos non se pasou ni un só euro de peaxes de autopista, ni un só euro de parking. E o que lle fala, repito, incluso o meu teléfono o pago eu do meu bolsillo, vale? É dicir, logo, nos poderán achacar o que queran. Vostedes saben moi ben, porque tuvieron acceso a todo o expediente, vostedes saben moi ben que ao final hai un propio erro, fíxense que hai un erro, no sentido de que a propia empresa, que repito, que non está contratada polo alcalde, eu como alcalde, ao servicio de contratación, lle digo, necesito ir a Madrid, marchar a tal hora e tal hora, e eu ni entro ni tan siquiera en contacto con esa empresa, ni moito menos. É dicir, vostedes fíxense como é o tema, que a propia empresa volve a intentar facer a carga da factura e comete un error unha vez e comete o error outra vez. É dicir, logo, sí, pero a factura que a factura que firmas, fíxate onde está o erro, donde ti firmas están os 500 e pico. O problema é que salta ou para subir na plataforma de face salta e automáticamente é onde falla a variación. Vale? Logo, e o di o propio informe dos técnicos, decir, non hai sospeitas de que sea un sistema que falle, pero fíxate ti por donde, decir, pero eu, vos sabedelo ben, decir, ningún concelleiro ni alcalde é o que sube as facturas ni as mete na plataforma, decir, home, eu lle podo leer, claro, pero non emite o ayuntamiento, decir, en ese caso emite a empresa, decir, claro, decir, claro, no, 512, claro, decir, mira, aparte tes aquí a lectura, decir, no lo detectamos ya que en teoría la plataforma de FACE es segura y se detectan errores en los sumatorios de la factura y envía un mensaje de error en el campo erróneo y no permite el registro. Sí, decir, o problema é que na propia plataforma o suben con ese importe. Pero mire, hai outra cousa. Sí, mire, hai outra cousa que máis, mire. Pero, claro, mire, eu o que non vou facer, mira, hai unha cousa que é importante, que é ter a conciencia tranquila. Perfecto. Logo, eso é fundamental. Logo, estou super tranquilo do que pagaron e do que costou ese viaxe, 500 e pico euros. E eu podía, decir, e non vou a facer, decir, no, e non vou botar por diante a funcionarios ni a traballadores onde hubo un error, decir, eu, como vos sabedelo moi ben, non entro ni no proceso de facturación, ni subo facturas a face, decir, en nada deso, vale? Decir, e logo non hai, decir, primeiro, non hai trampa, primeiro, o importante, non hai malversación, que é unha acusación moi grave, vale? Porque aí o dio a propia interventora, é dicir, non é un gasto de partido, sino que a nos nos convoca a Federación Española de Municipios, vale? E conforme fun eu, foron varios alcaldes, presidentes da Diputación, donde pagaron o gasto, vale? Un billete de avión donde se acusou que ao mellor este botou todo o día en Madrid. No, se eu a tarde estaba aquí con reunións, é dicir, eu salín ás 8:30 de Vigo e ás 3:15 estaba dentro do avión para volver. Igual hubo un gasto de comida, pois non, mira, foi un día de comer bocadillo, que non pasa nada, que non me importa, como fan moitos veciños e non pasa nada, vale?
pero eu creo que está claro, e por eso tuvestes acceso a todo o expediente, de que non hubo ni un gasto exagerado, nin o gasto foi de 1000 e pico euros, e o que sí se ve claramente é que hai un erro dunha persoa, por certo, incluso a propia empresa, a propia Axencia de Viaxes, son veciños de aquí do Concello, é dicir, e eles mesmos, pois, lle extraña un montón, sí, pero son veciños de aquí, lle extraña un montón o feito de introducir na plataforma, nos mandan o pantallazo que o tendes no expediente, se ve claramente, sí, está no acceso ao expediente, hai un pantallazo da entrada de FACE que se ve incluso co importe, pero, sí, entrando no expediente, vos dá acceso ao pantallazo de FACE, sí que está. E nada máis. É unha comparecencia. Sí, A comparecencia anunciase, señor alcalde, en calquer caso. Máis que nada, dar conta, como queires chamar. Como é unha comparecencia, nos gustaría que entón, eu no meu caso estou máis preocupado, porque entra unha factura, a fiscaliza o señor alcalde, se paga a factura, e logo, cando a oposición reclama, se abre o expediente de verificación e de control, informe de intervención, deixeme, a posteriori, e se verifica que se pagou o doble do que habría que pagar, co cual, se isto pasa con todo, temos un problema grave. Logo, eu cuestiono que o motivo da visita fora un motivo non partidario. Eu considero que é un motivo partidario. En calquer caso, xa acabo, alcalde, non vou a facer sangre. O que quero dicir é que nós, o único que fixemos foi solicitar a este Concello acceso a expediente, e unha vez que tuvemos acceso a expediente e os técnicos municipales nos fan un relato do que pasou con esta factura, facemos unha nota de prensa, efectivamente. E facemos unha nota de prensa porque nos parece moi grave que aquí entren facturas, se paguen, se firmen e se conformen sin proceso de control por parte de intervención e ao mesmo tempo se pague o doble do que se ten que pagar. Nos parece grave. E logo, o control seu, cando firma a factura, fíxese que non lle colen. Fíxese que o importe se corresponde co orzamento que lle deron. Nada máis. O control, neste caso, virou pola ausencia. Non se controlou ese gasto. É certo, tamén yo digo, que non chega a 1.500 euros, vale? Pero, bueno, en fin. Eu non sei se estuveron, pero está no acceso, se pode ver claramente, aquí ven justificante de registro para a factura tal, e o importe da factura 558,59, que foi o que subiron xa a plataforma FACE na súa orixe. É dicir, na súa orixe, desde o primeiro día da factura que se meteu aquí está o importe, é dicir, na plataforma, e de verdade, é dicir, ao final, os que estamos en política estamos expostos a isto, e a mí me parece moi ben, e creo que se debe de vir aquí a dar explicacións. O que máis, en este caso, me doe, primeiro, é polos funcionarios, é dicir, porque ao final, para eles tamén foi un mal trago, vale? E, en segundo lugar, pola empresa, pola autónoma, vale? Porque ao final se ve, en este caso, a propia autónoma, a propietaria da empresa, tamén se ve doída, porque se ve claramente que non hai mala intención. O que sube a plataforma, é dicir, para que todos nos entendan, antes as facturas se metían por registro e xa está. Ou se entran nunha plataforma digital e se ve claramente que ela na plataforma sube o importe indicado. Sí, estás aquí. É dicir, hai a disposición. É dicir, eu aquí non teño que esconder a nadie, vale? Alcalde, a mí gustaríame tamén intervir neste punto porque bueno, por un pouco nas manifestacións. Aquí ninguén está cuestionando que algún dos membros do goberno teña que viaxar a Madrid ou a outros lugares e teña que pasar as dietas ao Concello. Creo que nadie está cuestionando iso. Porque cuestionalo, bueno, pois creo que non sería xusto para todas as persoas que fomos servidores públicos ou estamos sendo, porque sabemos que hai determinados gastos que se teñen que asumir. Aquí o que se está cuestionando é outra cuestión. O que se está cuestionando precisamente que vostede fixo ese viaxe con un fin partidista. Entón, sí, déixeme acabar porque eu son respetuosa cos turnos de todos vostedes. Non falo cando os compañeiros están intervindo. Entón, o único que pido é pois o mesmo respeto pois cando falo eu. Mire, fíxese vostede, Europa Express decía o seguinte: o Partido Popular
leva 30 alcaldes e 2 presidentes provinciais a protestar diante do Congreso. Iso o di Europa Express, non o di o BNG. Entonces, nós o que cuestionamos é que se se vai a facer unha manifestación partidista a Madrid, non se vaya a conta do Concello de Poio. Se vostede quer ir a Madrid, bueno, pois cando se teña que ir por cuestións de visibilizar o Concello, por cuestións de facer reunións, non miremos aquí a decirlle nada, claro que non, porque non tería sentido, pero aquí está claramente ao que foi a Madrid, e iso precisamente é o que estamos cuestionando, e creo que é a esencia do asunto. Todo o demais, estar discutindo que si máis, que si menos, é un sinsentido. Creo que isto é a explicación que ten que dar vostede. Vou ser clariño, porque eu suelo falar claro. Mire, se eu mañán me convocan po mismo, volvería a ir. Porque fíxese que coincidencia, foi convocar ese acto diante do Congreso e automáticamente todos os concellos de toda España nos chega un decreto no Consello de Ministros donde se nos di que vamos a percibir os atrasos, non, as cantidades que deberíamos de percibir a principio de ano. E eu non, é dicir, igual son casualidades, pero levábamos esperando, fíxese, hasta xuño esperando por isto, e foi convocar isto e automáticamente fomos quen de traer para este Concello 644.000 euros. Logo, se mañán teño que sair, como se vou andando a Madrid, pero se mañán teño que ir a Madrid a reclamar outros 644.000 euros dos veciños de Poio, irei, vale? Porque foi convocar esa concentración e automáticamente acadar, conseguir que ingresaran neste Concello 644.000 euros. Vale. Si vai andando non tería o conflito que ten. Perfecto. O sea, que a próxima vez penseo. Tamén se vostede, cando sea concelleiro, non pagara o parking, non teríamos aquí facturas de 40 euros. Sí, pero fíxese, déixame ver, por favor. Eso está no portal de transparencia. Señor Gregorio, vostede ten que vir aos plenos preparado. Sí, veño preparado. Ao final está utilizando a miña documentación. Claro, que teña cuidado co que me dá, porque mete a pata. Eu non meto a pata, mire. Claro. Eu a vostedes o que lle damos o tiñan. O que pasa que sabe o que fai? Tuveron a irresponsabilidade de poñerse a dar charlas da auga sin tan siquiera coñecer, decir, fíxese vostede. Temos os seus cálculos. Sí, fíxese vostede. Vostede di unha cousa e amosa outra, entón lle pido papel. Vostedes demostran, e o demostraron, primeiro, na comisión de... Por que? Si era tan malo, por que non votaron en contra na comisión de Facenda? Non, na comisión de Facenda di que se absteñen e depois di na prensa. E que non tuvemos tempo a estudialo. Pero resulta que anteriormente se estaban dando charlas. Non vamos a ir para atrás. Vamos ao turno de preguntas. Teñen vostedes o turno de preguntas e vamos ás preguntas. E agora sí que lle pido que por favor se centre nas preguntas, e en preguntas ou regos non teñen ningún problema. Vale, empezamos polo BNG. Pois veña. Bueno, boas tardes a todos e a todas. A nosa primeira pregunta vai para a concelleira de Sanidade. Agora que están en trámite os orzamentos da Xunta do próximo ano, queríamos saber se vostede ten constancia ou fixo algunha consulta a esta entidade, a Xunta de Galiza, para saber se vai algunha partida consignada para o novo centro, para o proxecto do novo centro de saúde do Concello de Poio. Coa Xunta por os temas dos centros de saúde para intentar ter a mellor atención posible satisfacer os veciños. O novo centro de saúde pois contemplarase próximamente, pero non temos agora mesmo pois nada. Bueno, nestes momentos non temos trámites, digamos. Estamos en trámites coa Consellería. Vale. Eu tiño unha pregunta para a concelleira de Seguridade Cidadá.
Gustaríanos saber se existiu algún tipo de plan de tráfico ou señalización pos parcheos que se están realizando na PO 308. Además, señalización de plan de tráfico, digo. Claro, vamos a ver, esto es de la Xunta, no es municipal. Sí, pero, claro, pero eu só lle estou preguntando se hai un plan de tráfico. Non digo que o teña que facer vostedes, se o ten que facer a Garda Civil, se o ten que facer a Xunta. Simplemente, se hai un plan de tráfico cunha señalización para que a xente sepa que se vai meter nun tramo en obras e que ao mellor prefire tomar unha ruta alternativa. É o único que lle estou preguntando. Quen o faga, pois, se o hai, xa lle pediremos. Vamos a ver, le vuelvo a repetir. La carretera es de la Xunta. La Xunta hace las obras cuando ve oportuno. Informa al Concello y el Concello en su página publicó un aviso que se compartió por las redes sociales diciendo cuando nosotros tuvimos la constancia de que iba a haber obras y que se iban a producir posibles ¿cómo se llama? Colapsos de tráfico desde la rotonda de la Quía hasta la rotonda de la rotonda del Remo, que es la zona que se va a arreglar. Entonces, se puso a través de las redes sociales, se informó por el Concello de que iba a haber una obra y que había aviso porque se iba a cortar uno de los carriles y iba a haber posibles atrancos en la circulación. Pero eso es de la Xunta de Galicia y la Xunta nos informa a nosotros y pone su plan a disposición de los ciudadanos. Si tiene alguna duda, pregúntele a ellos. Vale, moi ben. Non todo o mundo usa redes sociais e foi dende a rotonda de Pazo Besada ata a rotonda do Remo. Perdón, de la Quía de Pazo Besada, disculpe, me he equivocado de rotonda, usted perdone. Ben, teño unha pregunta para vostede. Alcalde. Ben, antes de facer a pregunta, voulle ler un recorte de prensa do ano 2022, para refrescar un pouquiño. Mire, ano 2022, marzo de 2022, o Partido Popular de Poio solicita á Policía Local un informe sobre as obras municipais da señalización realizada en Chancelas, máis concretamente na estrada de Samieira a Combarro, para coñecer se a actuación levouse a cabo tras consultar as fontes policiais. Entón, en base a esta información, e, bueno, ao que vostedes manifestaban no 2022, agora actualmente fíxose a rehabilitación do firme fíxose unha rehabilitación en Camiño Real. Entón, a miña pregunta é a seguinte: quería saber si, efectivamente, vostede ten informes da Policía Local sobre esa rehabilitación que se fixo, eses mesmos informes que vostede demandaba no ano 2022. Conteste. Sí, claro. A pregunta é para vostede, creo. Nos, cando lle preguntamos, é dicir, o tráfico no Camiño Real, como vostede sabe, non se variou. Logo, nos, cando lle pedíamos eses informes, é porque vostede, como sabe, se alterou a circulación, se pasou unha vía de doble sentido a sentido único, e que agora, por petición de veciños, preto de 200 firmas ou algo así, viñeron, en este caso, que queren recuperar ese doble sentido. Logo, nos variación de tráfico ninguna, a vía sigue sendo de doble sentido, creo que hai máis seguridade para os peóns, hai un carril bici, unha zona acondicionada, pero non variamos o tráfico. Esa é a diferencia, incluso melloramos unha das interseccións, tamén a petición dos veciños, que hubo varios accidentes nunha saída ali no tramo de Chancelas e se recuperou pola cesión de veciños un camiño interno e agora hai a entrada por un lado e a saída por outro. Pero que non variamos, que foi nese momento cando pedimos ese plan, ese informe de tráfico, foi que vostedes transformaron unha vía de doble sentido nunha vía de sentido único. E pola cal a nos presentaron neste Concello un escrito, non lle podría determinar o número de firmas, pero bastantes firmas, donde solicitaban volver a recuperar o doble sentido. Ou se tiña informe ou non da Policía Local? É dicir, o que non lle vou dicir ao enxeñeiro que ten que facer. Claro que non ten informe da Policía, que non ten o informe da Policía Local, que nos solicitaremos para que a Policía Local informe sobre ese tramo rehabilitado e que actualmente dificilmente collen dous coches. O que non sei é se ten a competencia nese vía da Policía Local.
igual lle ten que pedir outro corpo de seguridade. Bueno. Parece mentira que sendo concelleira de seguridade cidadá que inda Bueno, non hai mellor defensa que un bo ataque. Está claro que puxose nervioso porque non me pudo contestar. Espere, pero mire, pero mire, non sepa se ten competencias aí a Policía Local, un pouco grave. Fun concelleira de seguridade, por eso precisamente sei o que podo e o que non podo pedir. E tamén sei que se o pido, precisamente, vostedes mo teñen que dar. Sí, incluso igual yo fan a carta. No, pero mire, quen quere que yo faga? Quere que o faga a Policía a Garda Civil? Pois que o faga a Policía da Garda Civil. Ou eso lle di, mira, cando lle chaman os veciños, por exemplo, que lle rebenten as rodas, lle din que non poden ir porque non lle digo eu, me encantaría que fora. Mira, vostede se fai unha rehabilitación, ten que ter informes. Eu lle preguntei se tiña o informe precisamente que vostede no ano 2022 vostede pedía para unha rehabilitación que se fixo. Para un cambio de tráfico, para un cambio de circulación. Perdone, e que ademais truxo aquí. Aquí eu lle estou preguntando se ten informe. Vostede me di sí ou non, pero vostede non di nin que sí, nin que non. Enreda e logo ataca para a súa defensa. Non, é moi claro, non ten informe. Quedoume claro. Llevo a decir que me poña a iniciar un pleno, un documento e me di vostede o que lle teño que decir. Vale, moi ben, non se preocupe que eu o que teño que facer tamén o sei, e o escrito que teño que presentar tamén, non fai falta que mo diga. Ben, o que me quedou claro é que non ten o informe. Ben, seguinte pregunta que teño. Mire, eu quería preguntarlle para ver si vostede ten coñecemento donde se están almacenando os contenedores do lixo que está repoñendo a empresa Valoriza en Poio. Os que está recollendo. Os que está repoñendo, sí. Vostede ten constancia donde se están almacenando eses contenedores actualmente? Hasta onde eu sei, os de carga lateral lle cedemos temporalmente o uso desta parcela ao lado do cemiterio e os de carga traseira os teñen almacenados nunha nave de Campelo. En que nave? Na nave de Chopi, estuvimos ali outro día. Entonces, hoxe neste pleno, vostede recoñece que Valoriza está usando a nave de Chopi, como vostede di. Si estuvemos ali cos veciños, é que eu non me escondo, vou ali cos veciños. Pero é tremendo vostede. Non, pero eu lle vou a decir, a sede de Valoriza, por moito que vostede, está onde a vostedes a levaron. Ben, entón, recoñece, por fin, despois de 5 meses, que efectivamente a sede de Valoriza está... No, ahora vai a sede. A sede de Valoriza... A sede de Valoriza está onde a levastes vos, en Rúa Beiramar. A sede de Valoriza está en Rúa Beiramar, pero estamos na nave, entonces que fan os contenedores na nave de Chopi? Pois son, o saben perfectamente os veciños porque estuvimos ali. A diferencia é que a mí cando me chaman os veciños vou. Mire, sabe a diferencia? Non lle dou a volta. Non lle dou a volta. Que vostede, mira, a diferencia é, cando vostedes gobernan, xa yo dixen outro día, cando vostedes gobernaban e dúas veciñas daqui do lado tuveron que botar desa nave á concesionaria, tuveron que gastar 8.000 euros e vostedes non apareceron por ali ningún. Alcalde, contésteme o que lle pregunto. Non lle gusta que lle contesto. Non vaya a enredar. A vostede deixame a min responder. Vale. Logo, cando vostedes gobernaban, as dúas veciñas de aí, e o saben, veciños daqui, ademais de presión e todo o que queiran, pero nadie do Concello se atreveu a ir ali. Eu sí. A mí, cando me chamaron os veciños de Campelo, ali me plantei na propia nave, vale? Eso é diferente. Claro, tamén era antes vostede concelleiro de Urbanismo e Disciplina Urbanística e non foi asuntas as veciñas. Gastaron 8.000 euros en salir de aí. Eso digo vostede. Claro. Eso digo vostede. Podenlle decir as veciñas. Eu non era alcalde, está moi ben que se compare con concelleiro. No, vostede é responsable de Disciplina Urbanística. Lembrolle que vostede se comprometeu coa veciñanza de Campelo nunha reunión onde estábamos todos os grupos políticos a que Valoriza non faría uso desa ubicación. E o manteño. E agora, claro, entonces agora estáme dicindo que os contenedores están na nave de Valoriza, eu non entendo nada. Pois o manteño. Eu de verdad que non entendo. Vostede lle costa... Non sei, a xente que está aquí o entende, porque o mellor igual é que non o entendo eu. Eu de verdad que non o entendo. Pregúntolle si a sede, o sea, si usan a nave, ahora resulta que si usan a nave pos contenedores, pero xa non ten nada que ver con Valoriza.
Está claro, entón, que vostede dixo unha cousa aos veciños e agora está facendo outra. A mesma. E ademais, o que está claro tamén é que me estivo mentindo durante 4 meses cando eu lle preguntaba onde estaba ubicada a sede Valoriza ou onde Valoriza. Lle vou decir, a sede de Valoriza desde sempre, e aquí notificado no Concello, está en Rúa Beiramar, donde a levaron vostedes. Moi ben, entonces se lle quito a palabra sede e lle digo que localizacións ten Valoriza neste Concello, me di que sae a nave de Graña. Claro. Entonces a palabra é a sede, Vaya. Incluso moitas veces teñen os camións no almacén donde vostedes tamén lle permitiron utilizar eso. Vale, máis preguntas? Sí. O partido, sí, esas son as 4, sí. Sí, queríamos saber, preguntarlle aos membros do Goberno Municipal que proxectos conseguiron incluir nos orzamentos da Xunta para o ano que ven. Xa contestou antes a conselleira de Saúde, de Sanidade, que para o centro de saúde non hai consignado partida orzamentaria nos orzamentos da Xunta, noutros concellos, como Barros, Sanxenxo, Meis, etc. Si teñen partida consignada para centros de saúde, en Poio vamos a ter que seguir cos centros de saúde desbordados e que non dan abasto para atender ao persoal. Tamén queríamos saber se hai consignado algún proxecto para a PO 308 no tramo que vai dende Conbarro ata o Covelo, que leva comprometido no ano 2018, que se está falando deso. Acaba de rematarse, despois de 2 anos largos, outro tramo dende as Bardancas ata Conbarro, e falta ese tramo. Queremos saber se hai incluídos entonces partida na Xunta para o ano próximo. Queremos saber se conseguiron incluir unha partida nos orzamentos da Xunta para o Peirao do Covelo en Samieira e para a PO 303. Por último, queremos saber como a PO 308 noutros concellos, véxase Sanxenxo, ten proxectos integrais de máis de 9 km e fanse proxectos completos. En Poio, pola contra, pois vamos facendo todo por tramiños pequenos. Vímolo hoxe, aprobamos precisamente un punto dende o kilómetro cero, punto kilométrico cero, ata o punto kilométrico 0,400, é dicir, 400 metros de actuación vamos a ter en Poio, e os parches. A xente está preocupada polo estado no que está quedando esa PO 308, sobre todo un agravio comparativo tremendo co concello co que continúa a PO, que é Sanxenxo. A xente quere saber se esos parches van a quedar así ou se é algo temporal, se lle vai a dar logo un acabado, un asfaltado, un acabado uniforme a toda esa estrada, ou vamos a quedar con eses remendos. Son casi 5 preguntas nunha, pero non pasa nada. É dicir, mire, vamos por partes. Primeiro, dentro do presuposto, vostedes sabe que hai partidas que van dentro dunha propia bolsa, é dicir, porque isto creo que fai ben a Xunta, porque se as determinan para unha actuación e non se fai, despois o trámite todo para facer esas modificacións é moito máis complexo. Vamos por partes. Respecto ao proxecto, desde Conbarro a Covelo, vostedes sabían que había un proxecto, foi un proxecto que creo que tuvo ao redor de 300 alegacións. Eu creo que con bo criterio a Xunta de Galicia o que fixo foi fusionar todas esas alegacións e está, en este caso, redactando un novo proxecto que contemple todas as alegacións da veciñanza, retranqueos, o tema complexo na baixada Chousa, si glorieta sí, glorieta no, logo todo eso está en redacción e nos estamos a expensas de que nos entreguen ese proxecto para despois fase de exposición e mirar se recolle todas esas alegacións que fixeron os propios veciños. Vai. Despois, Nos o que pretendemos é que entre desde o cruce de da baixada. Vai haber unha modificación, ampliación. Nos o que vamos ao que pretendemos é que xa contemplar esa glorieta, sobre todo que nos aclaren dunha vez por todas, porque hai técnicos que din que non, outros que sí, decir, aquí no Concello entrou un escrito dicindo que non era posible enviar. Claro, non tería bloqueado usted. Aí son firmas técnicas, sabe vostede de sobra, eu non pincho nin corto, aí, pero a idea é esa, que todas as alegacións que se incorporen e a partir de aí que non lo entreguen. Despois, respecto a PO 303, o mismo, está dentro do proxecto de sendas 2027, logo xa a partida ven directamente dese proxecto de sendas. 2027 será.
eses gastos europeos son ata un máximo, pode justificar hasta o 2027. Logo está dentro dese programa de sendas, entrou dentro dese programa. Por eso nós como Concello aí non temos que facer aportación, sino que é financiado 100% pola propia Xunta de Galicia. Despois, dentro do Portos de Samieira, o mismo, é dicir, Portos ten dentro deso partidas xenéricas onde temos que ir con que o proxecto e demais para dentro desa bolsa poder facer actuacións. Pero se dixo noutro pleno que a nosa intención é no 2026 actuar no Porto de Covelo. Despois, hai dous tipos de obras. Vostede ten o exemplo desde a Rotonda das Bardancas no Remo ata Combarro, foi totalmente pavimentada, aceras e demais. E despois hai outras en todos os concellos que son conservación e mantemento, independentemente que si é un goberno do Partido Popular, do PSOE, que sea. Decir, por exemplo, de Samieira para aquí, empezaron en Meaño e se ve é o mismo, decir, son un proxecto de conservación onde hai X metros, fan un corte, repoñen. En Ribadumia igual e en Sanxenxo igual. O mismo que en Poio. Hai en zonas onde teñen asfaltados completos e hai outras zonas onde tuveron reposicións de firme. Pois aquí igual. Este non ten nada que ver, é un proxecto de conservación que enlaza desde o tramo que estamos reformando ata o Remo. E nun futuro a intención é ter un proxecto integral onde se faría o que é actuación integral, reposición de firme, mira rúas. A isto vai se dar un acabado homoxéneo, un asfaltado, ou vai quedar así desa maneira? Ese conservación e mantemento. Está rematado xa. No, faltalle pintado, todo eso, como se fixo sempre. Exacto. Esta daqui, Sí, é un parcheado. Mais? Sí. Sí. Bueno, boas tardes a todos e a todas que nos están a escoitar. A miña pregunta vai para vostede, señor alcalde, e era un pouco falar dos cementerios, non? Falaba vostede hoxe de unha obra, dunha cuberta nos nichos municipais, cumprindo un compromiso, nos parece moi ben, todas aquelas obras que se fan e que melloran os inmóveis municipais, pero estamos totalmente de acordo, pero consideramos que tamén os compromisos hai que cumplirlos todos, non só aqueles interesados, non? Hai moitos veciños que nos trasladan a súa indignación e malestar porque están a recibir notificacións firmadas por vostedes na que figuran concesións dos panteóns cando vostede lles prometeu propiedades. Síntense ninguneadas, enganados, asistiron a unha reunión convocada por vostede na que lles prometeu que se era alcalde os panteóns iban a ser propiedades deles, que non, entonces síntense totalmente engañados. A cuestión é cando vai cumprir vostede con eses veciños e tamén por que está a cumprir co regulamento co que estaba en contra. Podo contestar? Por suposto. Nesa reunión, que creo que vostede non estuvo, igual lle informaron ou lle informaron mal, lle vou a decir o que eu dixen e o que volvo a decir. O noso compromiso é que mentre eu estea alcalde aquí este equipo de goberno, nós non vamos a aprobar ningún reglamento que transforma as propiedades en concesións. Porque fai vía decreto. Dicir, mentre nós estemos gobernando, non aprobaremos ningún reglamento. Cousa que vostedes o quixeron facer. Logo, mentre eu este de alcalde, lle volvo a decir, mentre eu sea alcalde deste concello, non vamos a aprobar ningún reglamento que transforme directamente as propiedades en concesións. Non vamos a facer. Non vai a aprobar nada porque está aplicando o anterior. Non vamos a aprobar ese reglamento. Estaba aplicando. Por moito que lle molesta a vostedes, mentras eu seas alcalde, ese reglamento non vai vir a pleno. Estaba aplicando, ese directamente non vai vir a pleno. Sin traelo a pleno, pola porta de atrás e sin trasladar aos veciños. Está dando concesións. Xa lle volvo a asegurar, mentras eu seas alcalde deste concello, non vai vir ningún reglamento do cementerio vello. Señor Moldes, fixe unha cuberta, pero inda que a cuberta fora tan grande, inda que a cuberta fora tan grande como o ceu, non iba a poder tapar as súas mentiras. Estou moi tranquilo coas miñas mentiras e miñas verdades. Vostede está dando concesións, aplicando o regulamento. Repetinse outra vez e eu vou volver a repetir. Mentras eu sexa alcalde, ese reglamento non vai vir aquí. Os veciños están cos que vostede convocou e lles prometeu. Perfecto. Hai un vídeo, se quere, é moi fácil, é a súa. Veñen por aquí todos os días. Non hai problema ningún. O vamos a, xa os enseñaremos aos veciños como vostede, como vostede di aquí, mentras eu sexa alcalde,
Ten máis preguntas? Non, pero cando eu sexa alcalde, vos prometo que nin concesións, nin nada. Os nichos son propiedade... Eu sei que lle molesta, señor Julio, sei que lle molesta. Non me molesta nada. O que me molesta é que se lle minta aos veciños. Vostedes quixeron traer un reglamento que eu nunca vou a traer este concello. Lle molesta aos veciños e vostede está sentado aí gracias a engañar aos veciños. Os votos dos veciños democráticos. Ben, teño... Os votos dos veciños. Non quedas... Ti queres o de dos? Si, depois vas ti. Tedes moito problema que preguntemos? No, que non... No, pero... No, que non... É mellor que faledes un pouco, por si acaso. Así, en vez de reírse, falar un pouco, vendría ben, sería moi democrático. Vale. O señor alcalde dixo nos medios, saleu, en canto, con respecto a este punto, en canto ás tarifas, acusa a oposición de divulgar datos falsos y ese supuesto sablazo se acerca a lo que está aplicando en muchos ayuntamientos donde ellos gobiernan. Así asegura que el abastecimiento, un consumo doméstico, paga actualmente 8,38 euros bimestrales. Con el nuevo contrato, el recibo baja a 7,43 euros el primer año y se actualiza a 8,92 euros en el tercero, cuando ya se estén ejecutando las inversiones previstas. En el saneamiento, la cuota fija actual es de 15,32 euros y con el nuevo contrato se reducirá a 14,74. E logo se pasará a 24,32. Bueno, o que ven a decir é que estamos mentindo porque o recibo vai a baixar. Vostede aplica baixadas. E logo nos pasa un documento que vemos donde nas proyeccións que ten o señor alcalde, que é a realidade do que coñece, hai subidas de 806%, veciños. 806%. 806%, unha barbaridade. De 36,29 a 337,34. O rogo é non engane os veciños. Vale? Ese é o rogo. Non engane os veciños. Quedou retratado, señor Molina. Non, me permite, verdad? Decir, esa é a diferencia entre uns e outros. Vostede ten un estudio económico que pode sacar gráficos, que pode decir canto lle vamos a cobrar aos veciños o primeiro ano, o segundo, o terceiro. Esa é a diferencia. Vostedes tiñan un estudio económico que lle recordo que na comisión mo recoñeceu, e aquí hai testigos, lle preguntei, onde está no seu estudio económico cales serían as tarifas? E vostede me dixo, non están aí, pero eu as teño. Logo as esconde. Vostedes esconderon e non foron capaces de quitar un contrato da auga, non foron... Non é mentira. A ver, aquí quen estaba na comisión? As tarifas son cando se tramitan. Perdón. Ou os teo enseñou nas antes. Cando está no estudio económico. Antes de aprobar... Perdón. Que trapalleiro é. Cantos concelleiros había na comisión de concello? Que trapalleiro é. Verdad ou mentira que el dixo que non estaban no estudio e que as tiña el? No, é dicir... Que trapalleiros son? As tarifas... extraordinaria, de fai uns días. As tarifas se fan públicas... Non se poña nervioso, señor Gregorio. As tarifas, déxame falar. Non se poña nervioso, no, isto non é un debate. As tarifas se fan públicas cando se aproban. Vostedes esconderon as tarifas que querían aprobar. Non. Eu hasta llas dou, sin problema ningún. Xa está. Máis preguntas. Sin problema ningún, se está mentindo. Sí. Trae esas tarifas que iba a cobrar, que ten vostedes na casa. Retratadillo, pero... Sí. Acaba de liala, non me dé papeles. Sí. Cada vez que me dá un papel, queda en evidencia. Sí. Esa diferencia, que nos temos papeles, vostedes os esconden e os quitan. Vostede di unha cousa, pero o papel pon a contrario. No, vostede o que pasa é que ten un problema. Porque toma xente por idiota. Vostede, que na toma como idiota vostede. A mentira como primeira opción. Vostede ten un problema... Eso para o alcalde é terrible. No, vostede ten un problema... A primeira opción é a mentira. Mira, vostede ten un problema que vostede, desde o primeiro momento, desde que foi candidato, se creou unha mentira. Vostede creou un estudio que fixo con eses consultores e gurús que ten vostede, chegou a facer uns baremos e unha encuesta que lle daban 8 concelleiros, 9 concelleiros, 10 concelleiros, e agora se encontrou coa realidade. E a realidade é que non conseguiu 8 concelleiros. E iso é o mismo que pretende facer co recibo da auga e demais. Non tiñamos ningún estudio, iso é un resultado do PSOE da historia. Non se consola que non quere. Claro. Pero non se invente... Siguiente pregunta, por favor. Está ben todo xa, non? Veña, estamos ben. Pregunta. Estamos ben. Hombre. Vale.
Hoxe atrapache como o cante Calderilla. O problema é que o creen. É un decir, sabes que é un chile. Así pasou co resultado. Vostedes chegaron a creer que iban a quitar 8 concelleiros. No, nos nada. Nos non nos creemos nada. Sí, que ustedes marchan convencidos de aquí. Eso, invéntalo ti e vaiche moi ben. Mire, sabe cal foi o primer fracaso de vostedes? Que vostedes pensaban... Eu non son ningún fracasado. Intentaron, non chame iso. Pero o primer fracaso de vostedes foi que vostedes se pretendían que este pleno fora o de Cangas e que os veciños iban a vir aquí a tirarnos a silla. Sí, pero claro, porque vostedes non teñen... Nós non amenazamos a nadie. Vostedes non teñen capacidade de convocatoria. Nos non amenazamos a ninguén. Pregunta. Bueno, pregunta. A miña pregunta vai para o señor Domínguez. Por favor, señor. Bueno. Boas tardes, señor Domínguez. Estamos ben xa, non? Ben. Nada, nos trasladan... Perdón. Gregorio, creo que hoxe é excesivo os comentarios e expresións. O que acabas de facer, deixémolo aí. Creo que é excesivo. Pasaches polo sinvergüenza, agora unha expresión que creo que non ven a conto, é dicir, creo que é excesivo. A mí se me dá todo igual. E eu podo aguantar todo, pero pídoche respeto pos concelleiros. Por favor. Gregorio, o teu humor igual non entendes ti, pero che pido respeto aos concelleiros, por favor, porque sabes que é grave o que acabas de facer. Empezo coa pregunta. Sí, mira, nos trasladan, varios veciños, que a fosa séptica da canteira, pois que está vertendo por fora, que non sei se se vaciou, se non se vaciou nestes 2 últimos anos, co que eso implica, e a canteira municipal que está arriba na... Tenía canteira. No, dixen a canteira. Era igual polos brackers non pronuncio ben. Tendes que disculpar. Pois a miña intención non era decir a canteira, era a canteira, porque é lógico, non? E saber un pouco se se fixo algún vaciado, porque claro, o último vaciado fíxose a principios do 23 e, pois agora nos dicen que está botando por fora coas implicacións que eso ten a nivel de xerar, pois, nos acuíferos, pois, bastante dano. E tamén saber que estivemos tamén por ali, vimos que aquela montaña, agora xa é unha montaña para saltos de esquí, o do Bocho, que siga ali permanentemente, algo que se iba a sacar, e tamén lle pedimos que vostedes non lo solicitaron por activa e por pasiva cando estábamos no goberno. Recordo que fixemos algún parcheado, pero ahora ustedes levan casi 3 anos no goberno e non botaron ni un cacho de asfalto ali, porque o tramo que vai desde o último mirador hasta a canceira, aquí lo dá para un circuito de ciclocross. Moitas gracias. Podo contestar, se me permites? Bueno, non sei se fai moito tempo que subes a canceira. Ali non hai montón de terra de ningún tipo. Non sei canto tempo faz. Montón de que, perdón? Que a terra que estaba acumulada non existe. Eu non sei se me falas de memoria, se funcionades con datos moi antigos. O Bocho que se botou ali. Aquilo non era Bocho, era terra. Pero aparte, o que sea Bocho ou terra non existe. Está ali debaixo ao lado da canceira, debaixo das líneas de alta tensión. Igual vostede non foi nunca ali. Eu fun ali cos camións, estaban os camións e retiraron a terra de aí xa fai bastante. Fai 3 semanas, non era terra, eran algas. Bueno, eran algas, pois non existen aí. Eu non sei como carallo faz unha pregunta a tempo pasado. 3 semanas, porque non... A ver, vamos a ver. A mí como me preguntes, fai 2 meses me parece perfecto. Pero ahora mismo que eso está retirado... Fíjate se me fío pouco do que me dices, que mañán vou ir ali. No, vai, mira. Pero estou convencido e estou convencido de que mintes. Vale, claro. Estou convencido. O que, mira... Se non minte, que teñas... Podes ir agora. Perdón. Sí, eu fago. Mira, pero mira, se é mentira... Non teño ningún problema. Se é mentira, xa vou a decidir cando vayas. Ora, se vas aí e comprobas que non está, me tens que pedir disculpas. Sí, e te invito a un viño, ademais. No, viño non contigo. Pero mira, a ver, eso humor. Pero vamos a ver, quedouche contestado o tema, quero dicir... Pero que humor. Xa todos nos coñecemos. Pero quedouche claro o tema, quero dicir, estás facendo un ruego ou unha pregunta, non sei o que pretendes facer, que é unha cousa que xa non existe, joder. A ver, eu se dixen outro día que nas preguntas e nos logos hai que ser un pouco máis rigurosos. E lógicamente non me podes falar de un tema que está resuelto se fai bastante tempo. Faleiche de 3 temas, non meu? Bueno, pero dun tema xa te convocaxe, quero dicir, está retirado, xa non existe, aquele montón de algas ou terra, como queira chamarlle, eso non existe, xa está noutro lado, xa se le quitou de ali, cunhas bañeiras e cunhas palas, eso se quitou de ali.
En canto á carretera xa temos un estudio para asfaltar eso. Estamos pendientes dun permiso para que nos autorizaran o asfaltado deso, porque non sei por que razón non nos deixaban asfaltar eso. Se hai un proxecto e se vai a ejecutar, supoño que un par de meses. Está pendiente un tema sectorial. Sí, había un problema precisamente de unhas autorizacións, que ahora ese proxecto se vai a ejecutar. Entón, que máis? Que che pregunto? Non, a fosa que o mires e tamén xa que a fosa se actuou ali tamén. Non digo que este totalmente resolto. Xa que me ilustras de que retiraste do Sobocho, recordo que nun pleno de falla, bueno, cando se levou para arriba, me comentache que non iba a ter gasto ningún para as arcas municipales o tema do bocho. Espero que non veña ninguna factura desa retirada de gasto. E cho volvo a repetir. Correcto. E movemos, simplemente o digo. E movemos 216 bañeiras. Estamos falando da ida. Eu non estou dicindo O nada ano que máis bocho un pollo, Bien. Pero daquela foi a coste cero co Concello. E cho volvo a dicir. Non, digo, se o retiraron dali, alguén faría o traballo, gratis non. Gratis non, pero non, mira, confirmo o que che dixen. O Concello non pagou un duro no traslado inicial. Ahora xa non che digo nada, pero ahora non. Non che dixen nada, pero a pregunta calera, que se está contestado. Bueno, pero espero que me pidas disculpas. No pleno. Seguro que o farei. No pleno, Sí, por supuesto. Si é como dices, é moi fácil decir que non sei que Manuel, si é como dices, así será. A min o que me fastidia, e o digo moitas veces, é que fagades preguntas a todo o pasado, joder. Quero dicir, cando vedes un pleno, tedes que vir con información, e cando falades de algo concreto, tedes que saber que eso está ou non está. Non facer unha pregunta dun feito que xa está realizado. Moi ben. Moi ben, non? Que así, coño. Pero o da fosa que verte por fora igual está realizado. A fosa xa digo que xa se actuou ali, vale? Quero dicir que está o 33% contestado. Quedouche contestado? Sí. Bueno, por supuesto. Moitas gracias a todos, aos asistentes, a xente que nos veu das súas casas, e boas noites a todos e a todas os veciños.